para a sociedade en xeral, senón nomeadamente para o profesorado que maioritariamente o que conformamos este auditorio. Vou comezar por explicarvos un pouco como vai ser a dinámica desta mesa redonda. Como vedes, hai moitos participantes, son 6 persoas as que intervirán. Cada unha delas centrarase primeiro nunha exposición e logo a parte final será a das propostas a respecto das ideas que teñen sobre a implementar para a mellora e para a normalización lingüística. Darei paso a cada un deles e unha vez que rematen de facer as súas intervencións, espero que quede un tempiño para que cada un de vos ou cada unha de vos poida facer algunha intervención para trasladar algunha pregunta, se así o desexa, a quen queira. En primeiro lugar, están ordenados alfabéticamente. Falará Suso Bermello en representación da CIGA Ensino e comezará, como o resto dos participantes nesta primeira quenda de intervencións, a falar facendo unha breve análise da situación sociolingüística actual, así como das propostas que achegou a Administración, a Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude para comezar unha etapa cara á normalización lingüística. Entón, en primeiro lugar, Suso Bermello ten a palabra. Moi bo día. Non, pero non se escoita, non? Non. Agora se pode que non? Bueno, pois moi bo día a todas e a todos. Grazas por asistirdes a estas xornadas que pretendemos e a ver se somos capaces de que as nosas intervencións sexan semáticas, áxiles e, en todo caso, productivas, que sería o ideal, e que teñamos, como dicía, tempo para o debate tamén ao final. Nesa pretensión de ser esquemático e de ofrecer unhas pinceladas no que conformado por docentes coñecemos perfectamente ben a situación, pero é obvio que me corresponde facelo e, por tanto, non podo deixar de emitir unha serie de, ainda que sexa telegráficamente, puntualizacións sobre cal é a situación actual. Creo que é difícil de contestar que a día de hoxe existe unha realidade empírica de perda constante de galegofalantes, especialmente nas idades escolares. Non necesitamos, creo, sobre todo aquelas persoas que temos unha máis dilatada experiencia como docentes, máis tamén como docentes no ensino, de ningún inquérito recente para confirmar o que é un debalo continuo de perda de galegofalantes na sociedade galega e na sociedade no seu conxunto. Hai unha reducción continuada en todas as franxas de idade. É certo que os últimos informes o que fan simplemente é poñer negro sobre branco o que é unha realidade que nos sacamos do día a día, e iso é de agradecer, mas non nos vemos engano, non nos están ofrecendo ningún panorama que non coñeceramos con anterioridade. Ese terzo de menores de 15 anos que afirman non saber falar galego e que en 20 anos pasaron de un 40% de menores destas idades que falaban ou afirmaban, que habría que ter a colación as afirmacións que facía previamente Pilar García Negro sobre o que é as opinións que se verten en un inquérito e a realidade. En todo caso, ese 40% de menores de 15 anos que afirmaban en 20 anos que falaban habitualmente en galego, baixa en 24 puntos neses 20 anos e queda hoxe en día nun 16%. Por tanto, un proceso profundamente desgaleguizador, onde é evidente que o ensino integrado non é o único protagonista dese proceso, pero un elemento fundamental. Esa tendencia de alumnado galegofalante que entra no ensino regrado sendo galegofalante e que nun proceso de substitución acelerado aos poucos anos xa está instalado habitualmente no castelán, eu creo que iso é unha realidade que todas e todos coñecemos. Non existe un proceso a inversa, non existe ningún tipo de garantía de competencia e de impulso do uso de galego para que naqueles ámbitos xeográficos onde hai unha presenza do español abafante
se permita, se den as condicións necesarias para que se pudese producir ese proceso de inversa, que pudese contrapoñer en algo esa perda, e tampouco se articula ningún tipo de medida, e aquí tamén facemos relación á última resposta que Pilar dá a unha pregunta que se traslada desde o auditorio, ningún tipo de plan específico para a atención á poboación migrante. Non hai nada, e a poboación migrante é certo que se incrementa nestes últimos anos, mas a poboación migrante existe, e existía hai 20 anos, cando houve un plan xeral de normalización lingüística, e existía cando no 2010 se impón unilateralmente o decreto de plurilingüismo. Por lo tanto, eu recollo esa última intervención de Pilar, acusar a esa poboación migrante de que as porcentaxes de castelanfalantes nesas cidades aumente, pois eu creo que evidentemente é unha falacia, e sobre todo é poñer unha forma de carga sobre un colectivo que en todo caso a administración debería velar porque se incorporase con toda a plenitud de dereitos tamén nos usos lingüísticos ao que é a realidade do país. A realidade actual é unha realidade donde é curioso que aquelas entidades, organizacións, colectivos, persoas que apostamos por un proceso de plena implantación do galego en todos os ámbitos, teñamos que estar recordando que é a propia administración que legisla a que non cumpre a lei. A mí isto recórdame moito a eses procesos que levamos vividos desde hai décadas no ámbito sindical, cando asistimos a un deterioro constante dos nosos dereitos sociais como traballadoras e traballadores, e nos atopamos nunha etapa de resistencia para recuperar o que nos foi arrebatado. E moitos dos esforzos que a clase traballadora ten que facer xa non son eses esforzos para avanzar en dereitos, senón para recuperar o que se nos roubou. Esa é a etapa na que vive o capitalismo actualmente, na que viven as sociedades como a nosa. É unha etapa perfectamente concetada na perda de dereitos. Bueno, pois na cuestión dos nosos dereitos lingüísticos é exactamente igual. Nos temos que lembrar da administración que non cumpre a lei, que non cumpre a lei de normalización lingüística porque non hai competencia. E a lei de normalización lingüística, todas as limitacións que ten, di que ten que existir competencia en ambas linguas cando remata a escolarización obligatoria. E lembramos que hai un 30% de mozas e mozos que di que ao final da ESO, aproximadamente 15 anos, non son capaces de falar galego. Por tanto, a competencia oral e, sobre todo, a competencia escrita é obvio que cae vertíximos anos. Pero a administración, e aquí entra tamén a autonómica, pero tamén a estatal, non cumpre os requerimentos internacionais. Non cumpre, e no caso, sobre todo, a administración galega, non somente non cumpre os requerimentos internacionais, sino que moitas veces, abertamente en declaracións, despreza eses requerimentos internacionais. Antes recordaba Pilar a carta aprobada polo Estado español no 2001. Eso é normativa. A día de hoxe, eso é normativa exactamente igual que calquera normativa do máximo rango do Estado español, e incúmplese reiteradamente. E, por tanto, temos que lembrar a administración, pero non é que yo lembremos nós, é que yo lembra organismos como o Consello de Europa, que incumple reiteradamente a normativa de protección da nosa lingua. Pero que o propio decreto de plurilingüismo tamén é incumplido reiteradamente pola propia xente. É dicir, regúlase un decreto que claramente vai e legisla en contra do noso idioma e, ademais disso, incúmplese. No tempo que levamos, desde o ano 2010 a hoxe, teríanse que ter publicado, coñecidos e contrastados públicamente 3 análises sobre a aplicación dese decreto no ámbito do ensino. 3, porque o propio decreto di que cada 4 anos se terá que facer unha avaliación do desenvolvemento e aplicación. Esas 3 análises non existen, non existe ninguna avaliación por parte da Consellería, neste caso de Educación, que implanta ese decreto, e aquí sí que hai que recoñecer que iso forma parte dunha conduta habitual por parte do goberno galego. Non o fai só Calí. Hai que recoñecer, neste caso son sistemáticos, fan con todo. Non hai ningún tipo de programa educativo que despois teña un contraste e un análise posterior. Por exemplo, existe algún tipo de avaliación sobre os resultados
do coñecemento do inglés potenciado exponencialmente a partir do decreto de plurilingüismo e sobre se existen outras medidas para que o inglés, esa lingua franca da que falaba Pilar, poida ter fora do ámbito das materias non lingüísticas mediante outros sistemas, o mellor coñecemento non hai nada. E igual que isto, prácticamente todos aqueles programas, contratos programa, nesa nova vertente de privatización tamén que existe dentro do ensino público, non hai absolutamente ningún tipo de control ni seguimento. Non hai un plan específico de competencia lingüística para o profesorado, que tamén se di que ten que existir nese decreto de plurilingüismo. A oferta formativa absolutamente fundamental para o profesorado en materia de sociolingüismo, en materia de competencia lingüística, nin está ni se espera, non existe nada. Suso, queda un minuto. Vale, de acordo. Ben, en todo caso, non se legisla para favorecer o uso de galego, pero para CIGA Ensino é importantísimo determinar o seguinte. Aquí non estamos nunha situación que supoña un antes e un despois o que podía acontecer hai 3, hai 4, hai 5 anos. Estamos nun debate continuado, pero estamos nunha situación de emerxencia que, desde logo, o que fai en formas como do ICE é, bueno, está moi ben que nos alerten a todos e que coloquen o foco, pero non hai ningún tipo de novedade. Nos entendemos que o obxectivo legislativo deste goberno é chegar a un punto de non retorno en donde ao final haxa un confinamento xeográfico, basicamente xeográfico, da lingua, antes falaba tamén, e poñía algúns exemplos finais. Mirad, Plan Mega. O Plan Mega aparece como unha posibilidade que oferta a Consellería para introducir aspectos sociolingüísticos. Quen coñecedes o Plan Mega, sabedes que o Plan Mega é utilizar fondos públicos que chegan da Unión Europea destinados a inclusión educativa para cubrir postos estruturais de profesorado que de outra maneira non se atendían. E agora, unha das medidas que propón a Consellería nun documento que non é público, mas que se filtrou a través da comunicación, é utilizar o Plan Mega para cuestións de materia sociolingüística. A utilizar os espazos dos recreos, chamando xabrín nos recreos, para, bueno, pues, que o alumnado teña un contacto maior ca nosa lingua, ou dar continuidade a proxectos que non nacen da propia Consellería, 21 días en galego, aquí tamén se fala galego, é dicir, iniciativas que nacen da vontade do propio profesorado e que se pretende, efectivamente, que a Consellería diga, vamos a dar continuidade. Para dar continuidade para que dar continuidade a algo que falla a propia Consellería. E a Consellería, neste aspecto, non fixo absolutamente nada en todo o que es. Antes estaba que remato o debate e o dilema entre a sublingua ou a lingua. Eu creo que está claro, desde o punto de vista, desde logo, que aquí o que camiñamos é a establecer a sublingua como realmente objetivo da Consellería de Educación e estar nunha situación na que sexa irreversible. Non o é de momento, mas todo apunta a que camiñamos en dirección se non hai un cambio radical que despois xa concretaremos nas nosas propostas. Moitas grazas, Suso. Ten agora a palabra Jocan Casares en representación do Observatorio da Cultura Galega do Consello da Cultura Galega. Sí, moi bo día a todos, moitas grazas por convidarme. Efectivamente, a situación actual, coñecida por todos, normalmente tende a reactivarse o debate sobre a perda de falantes cando se publican datos sociolingüísticos novos que se coñecen hoxe en día. Creo que é unha cousa moi importante que forman parte do sistema estructural estatístico do país. Eso era unha cousa que antes non existía, que hoxe en día existe, e iso permite ir vendo esta evolución, que sin duda vai a continuar unha liña similar, eu creo que en xeracións, esa é a miña opinión personal. De todas formas, esa evolución diacrónica ten certo interese por esa constatación, non é que todos sabemos, pero resulta que é moito menos interesante que facer outras análisis máis novidosas que nos permita comprender cales son as singularidades desa evolución. Recentemente o Consello da Cultura Galega, estes días, acaba de publicar un traballo aproveitando un microdatos que están a disposición de todo o mundo, pero como pasa moitas veces cos datos estatísticos, tenden a subexplotarse, non se usan o suficiente. Normalmente hai o Instituto de turno, o Instituto Estatístico de turno, fai unha nota de prensa ou a institución que promove, e aí queda a cousa. Moitas veces non hai moita máis profundización nos datos, o tal é unha lástima,
Este é un dos casos deste ficheiro que forma parte do censo de poboación de vivendas de España, do Instituto Nacional de Estatística, onde había unhas preguntas sobre o uso das linguas oficiais do Estado. Cando no seu momento se publicaron estes datos, tamén se fixo unha interpretación en clave diacrónica para Galicia tamén, o cal simplemente sirve para constatar o exemplo, que seguimos con unha perda, sobre todo, de monolingües, falantes monolingües de galego e un aumento de monolingües en castelán. Pero ao ver un pouco en clave comparativa con outras comunidades, que foi o que se fixo estes días, o que o traballo do Consello da Cultura Galega, pode ser entender un pouco por que sucede iso. Eu creo que hai unha serie de claves. Unha é, o que é a principal debilidade e ao mesmo tempo unha fortaleza, ou ao revés. A fortaleza principal é unha debilidade, que é ese uso alto, relativamente alto, do galego na sociedade se compara con outras situacións sociolingüísticas. Se comparamos co País Vasco, se comparamos con Navarra, sin duda, mesmo con Valencia, Baleares ou incluso Cataluña. É dicir, claro, que é unha situación onde hai moita xente que fala a lingua. E iso, ao mesmo tempo, é a debilidade principal porque as tendencias son opostas con estas outras sociedades, é a singularidade galega principal. Esta da que se fala da mocidade é unha das claves. De todas as comunidades con linguas cooficiais, normalmente as xeracións onde hai maior competencia e maior uso son as menores. É dicir, canto máis nova a xente, máis falantes de catalán, máis falantes de vasco, máis falantes de catalán en Valencia, ou en Illas Baleares, e ao revés ocorre aquí. Aquí é unha lingua de xente maior. É dicir, pero pasa o mismo que a competencia, curiosamente, non? É dicir, conforme descende a idade, en vez de aumentar a competencia, descende. E tamén unha singularidade de Galicia con respecto de outras comunidades onde, teóricamente non, digamos, unha legislación similar, un sistema administrativo similar, con diferentes, obviamente, pero unha realidade compartida. Para mí a clave está en dous indicadores que son moi fáciles de entender, que é a relación disto co castillo social, que como eu interpreto, que é os estudos e os ingresos, que son indicadores que nos permite inferir ese prestigio social. Que sucede en todas estas comunidades? Non falamos só do País Vasco de Cataluña, sino das outras zonas. Que en xeral hai un maior uso, e moitas veces en ámbitos formais frente a informais, é dicir, máis uso no traballo, na escola, en vez de na casa, ou o contrario que pasa en Galicia. É dicir, canto maior son os estudios desas poboacións, máis probabilidade de usar a lingua. En Galicia é o revés. Canto máis estudios, menos probabilidade de usar a lingua. E cos ingresos, igual. É dicir, en todas estas comunidades, incluso Navarra ou Valencia, é dicir, canto máis ingresos entre na familia, máis probabilidade de falar a lingua cooficial, é xusto o contrario da lingua. E diré esa singularidade, eu penso que é unha das claves. É dicir, hai unha diferencia de prestigio, pola razón que sexa que a lingua non ten o prestigio que ten estas outras comunidades, mentre que iso non se resolva, que é un tema que só non se resolve en 2 días ni en 3, é unha cuestión xeracional, sin duda, moi difícil que se invirtan as tendencias. Quería citar outro traballo tamén que fixo o Consello da Cultura Galega, que ten máis anos, pero que ten que ver con as actitudes, que normalmente sempre decimos que son moi positivas e tal, que está relacionado con o ensino tamén. Traballo, por certo, que dirixiu o profesor Monteagudo, que está aquí presente. E desde un traballo de actitudes lingüísticas, se fixo creo que no 2011, que viña a raíz, foi un traballo que se fixo como reacción ao decreto do plurilingüismo. Para variar un pouco que pensaba a ciudadanía. Sí, é certo que en xeral hai unhas actitudes moi positivas, esa é a realidade. Para mí, dúas preguntas concretas, algo máis, concretas sobre o modelo educativo. Inda que había, inda que existen grupos importantes dentro da poboación galega que sí queren un sistema onde haxa máis presente do galego como no ensino, e tamén, obviamente, grupos importantes que queren que haxa máis presencia do castelán, en xeral, as maiorías confirmanse por unha especie de equilibrio, cousa que moitas veces dice de non conflito, tal, non sei.
E dicir, iso que ao final é unha cousa, en fin, que pode ser improductiva, a realidade é que reflite dunha maneira ou doutra un sentimento mayoritario, un sentimento compartido por moitas persoas. Ao mesmo tempo que tamén naquela enquisa se veía claramente como era moi importante non discriminar os alumnos, é dicir, que iso parecía unha cousa moi importante tamén, que non separados. E tamén resultaba un consenso, bueno, unha opinión mayoritaria respetar a lingua da familia, que se fose a clave. É dicir, que calquera cambio no sistema educativo relacionado con isto, creo que é importante que conte con consensos, é dicir, se fai. É dicir, en calquer caso, importante será escoitar a comunidade educativa en conjunto. En calquera caso, con respecto do que quere facer o goberno, dicir, home, que o que está trascendendo é que se quere facer este proceso participativo amplo, con moitos agentes sociais, que iso, bueno, non se pode ver nada negativo en eso. Alguna das cousas que vin por aí que me parecen máis interesantes e que a veces non se falan delas é o tema do incremento dos recursos. Eu creo que iso é unha das claves. O Consello da Cultura está neste momento implementando outro traballo onde se vai analizar un pouco a situación dos servizos de normalización e das equipas de normalización nos centros. E iso enlaza con isto que estou dicindo sobre os recursos. Eu creo, iso é unha opinión máis personal, é que mentras non haxa recursos suficientes para tratar de profesionalizar e industrializar, enténdanme, a dinamización lingüística, difícilmente vai haber cambios disruptivos. É dicir, se se pensa como funcionan outros casos de éxito do ámbito da cultura, non de outros ámbitos da economía, pero, por exemplo, no ámbito da cultura, non? Falase moitas veces de que o audiovisual é un éxito, que está pasando por un enorme momento, é certo que traballan unha barbaridade xente aí, fanse produtos moi bons, e de claro, iso ao final non sería posible se non houvese algún tipo de intervención nunha economía como esta. Sería difícil se unha intervención estatal do feito que se fixo, a creación de un ente público, unha televisión, unha promoción. É dicir, pois eu creo que o sector editorial, é dicir, é certo que non depende únicamente do gasto público, pero hai un efecto de arrastre aí moi grande. Eu penso que se houberan máis recursos funcionarían bastante mellor as cousas. No caso dos equipos de normalización, por exemplo, obviamente non será o mismo o orzamento que teñan, que polo que entendo é moi pequeno, que se fora o doble, triple ou 4 veces. É dicir, obviamente, todas as ganas, o traballo que se pon aí sería radicalmente distinto. E iso é, basicamente, unha cuestión dos recursos e de orientación de gasto público. O Consello da Cultura pretende facer unha contribución a todo este proceso, nun proceso que é complementario o que impulsa o goberno. É un espacio participativo tamén, aberto a toda a ciudadanía. Teñen un rol central os expertos, entre os que hai algúns que están cesados, como Nel Viral, que está nunha das mesas onde se vai a tratar de facer de maneira consensuada unha serie de propostas, poñendo o énfase no inmediato e no posible, tamén nas cuestións de xente nova e de prestixio. É dicir, vai ser un proceso moito máis rápido do que impulsa o goberno, é dicir, preténdese ter resultados en torno despois do verán, os debates vanse estar producindo durante estes meses, e como digo, sería aberto a ciudadanía, e estaríamos encantados de que con as canles que se van a habilitar, que quen quera participe nele. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, Jocan. Ten agora a palabra Valentín García, secretario xeral de Política Lingüística da Xunta de Galiza. Valentín. Pois, moitísimas grazas. Bueno, en primeiro lugar, agradecer, como posso do xeito en nome da Xunta de Galicia, a ocasión que nos dades de participar nestas jornadas. Unha máis, paso xa a invitación a facer esta miña intervención cun deseño panorámico do que é a situación actual, e que non vou volver a reincidir sobre as causas que tanto Suso como Jocan nos describiron antes, por parte da Xunta de Galicia e da Administración Educativa, a descripción da situación que parte dunha anquisa moi completa e complexa, como cada 5 anos, como xa se dixo aquí, vai o noso Instituto Galego de
estatística, pois é unha situación evidentemente preocupante, que acendeu unha luz de alarma nunha situación que tamén nós, da administración da Xunta de Galicia, pois, en certa medida prevíamos, ainda que mentre se non ten os datos exhaustivos na man, efectivamente non pode facer dunha forma pública, non? Ao pouco que un bote unha ollada á trayectoria que leva o noso país como sociedade, por moitas causas. Eu creo que unha das primeiras cuestións que temos que dicir aquí é que buscar unha única causa da situación de perda de galegofalantes pois é un erro manifesto. Son moitas as causas que concorren nesta circunstancia, cada unha delas nunha distinta medida, en cada parte do territorio, algo moi importante tamén, de distinta maneira. Tamén sería un erro pensar que a solución vai ser a mesma, uniforme para todo o país no seu conxunto. Temos moitísimos unha gran distancia para comportamentos lingüísticos das grandes cidades, as zonas rurais, como é sabido, e isto non fai falta reincidir aquí. Outra cuestión que me gustaría tamén introducir, como digo, ademais das xa expostas, é o que queda a xente, por explicar unha forma moi rápida. Apuntaba algo Jocan ao principio da súa intervención. Todos e todas que estamos nesta sala, ao pé de, non sei, 100 persoas, o que sexamos, somos militantes da lingua, somos xente que traballa pola lingua, que levamos moito tempo, non só concienciados, senón impartindo e traballando para a promoción do coñecemento e do uso da lingua galega, pero aí fora hai un pobo de 2.700.000 persoas. E temos que ver tamén que, porque ao final tamén son os, por decirlo dun xeito, usuarias falantes do noso idioma. E son tamén as persoas que deciden, entre outras cousas, xa indo ao concreto ao sistema educativo, como queren educar os seus fillos, en que medida están satisfeitas ou non co sistema educativo. A terceira parte, outro terceiro punto que tamén me parece moi importante é os datos. Estamos ante, falando das enquisas do INE, estamos ante un documento moi complexo, comentaba o Pilar na súa intervención que había estas xornadas, non? Que tamén hai que mirar con cautela e hai que mirar non sei se co coñecemento científico, ou cando menos que a capacidade de razonamento de datos que tamén en sí son moi complexos, a veces máis significativos, a veces menos, e logo, se o tempo permite, podemos falar algo disto. Estou aquí tamén entre expertos en analizar datos demoscópicos, que non é nada sinxelo, e outras veces tamén hai que dicilo que son mesmo contradictorios en si mesmo. Entón tamén temos que ver isto con certo cuidado. Por exemplo, xa non sei aquí, eu creo que teño que dicir eu, ainda que vos sodes conscientes cada día disto, temos que ter moito cuidado cos datos que nos dan das necesidades de 5 a 14 anos. Entre outras cousas, que son os únicos datos desa enquisa que non son autopercibidos. Non é legal facer unha enquisa a menores de 16 anos deste país. Entón, eses datos non nos dan os propios rapaces, alumnas ou alumnas que vos tedes nas vosas aulas, por exemplo. Están nos dando as persoas que nese momento manifestan o seu parecer en que están nese momento no fogar, unha enquisa a familias, aos fogares. Por poñer nun escenario máis práctico, cando o enquisador chega á casa, a persoa maior de idade que está na casa é a que manifesta se se rapaz ou rapaza, cando le preguntan, fala ou non fala galego. Poñemos en contexto nun fogar castelán falante, monolingüe castelán, cando se pregunta se se rapaz fala ou non fala galego, a resposta máis fácil é, non, o neno aquí non fala galego nunca. Iso non quer dicir que non fale galego nunca. E de ver, claro, porque algún galego no cole falará, polo menos, verdade? Bueno, isto, mirad, a ver, deixadme falar. Iso sei que non é fácil representar aquí, mirad, neste respecto, iba a facer a última parte da miña intervención, xa que o colledes así tanto, imos ter novedades. Porque, despois desa enquisa, como dicía Jocan, xa saiu outra, a semana pasada, vistes, o informe que fixo o Consello da Cultura. Este mes no que estamos vai sair outra que apunta directamente ás familias con fillos, con rapaces e rapazas escolarizados. E veredes como xa, cando baixamos máis ao concreto, xa os datos cando menos son analizados de outra maneira distinta, vale? Entón, que temos que detraer todo isto? Bueno, a ver, algunha noticia tamén boa hai.
xa sei que agora ainda dicir aquí vengo da Xunta, con os días, e a negar o problema. Non veño aquí dicir que toda a situación é boa e maravillosa, como dixeron anteriormente antes de empezar. Non veño aquí dicir iso. Veño vos dicir que a situación é unha situación nova, porque temos unha sociedade nova que está cambiando moi rápido, e conforme a nosa sociedade cambia, tamén cambia o posicionamento e a situación da nosa lingua, que por outro lado tampouco é allí o que está pasando noutras comunidades tamén con linguas cooficiais, salvando as distancias tanto sociológicas como xeográficas, como culturais, como económicas. A trayectoria que levan as nosas linguas en moitas cousas parecese. Pero, a ver, por exemplo, outro dato que vos vou a dar é que antes apuntaba Joca tamén, nesta última aquí, Sabrine, do Instituto Nacional de Estatística, que o que fai tamén é poner en comparación, por exemplo, as competencias lingüísticas que hai en Galicia que as que hai nas outras comunidades autónomas. Hai que decirlo así, Galicia é a que máis competencias en lingua cooficial ten de todas as comunidades autónomas. Pero non pensedes que a veces vos falo de pequenas diferencias. É que, por exemplo, en lectura estamos 5 puntos por riba de Cataluña. E isto aquí teño expertos que non é dicir, isto tamén hai que saber delo. Co cal non quero mitigar para nada ningún efeito, ninguna maneira introducir un elemento anestésico do que nos está pasando, porque nos está pasando moitas cousas. Está pasando, mirade, aparte de todo o que acabades de oír aquí, está pasando unha urbanización cada vez máis na nosa poboación. Non sei se vistes onte a noticia de que se prevé que en 2 décadas en Galicia o 70% da poboación vai estar en áreas urbanas ou periurbanas. Isto quer dizer que imos ter a poboación no 2% do noso territorio. Isto debe ter unha consecuencia para a lingua directa e inmediata, claro que sí, porque nas áreas urbanas todos sabemos que lle pasou tradicionalmente ao galego. Non sempre foron as áreas máis castelanizadas. Isto por facer unha descripción que creo que xa non podo seguir con isto porque quero pasar ás accións que temos que poñer en marcha. Logo, seguro que van a facer as persoas voces ao mellor máis autorizadas que a miña que van a facer unha descripción desta situación. Medidas. As medidas teñen que ser moitas, múltiples, moi transversais na súa descripción e moi activas e eficaces na súa aplicación puntual sobre distintos aspectos. Ben, que foi o primeiro que fixamos desde a Xunta de Galicia? Pois poñer en marcha un plan que se deu chamar un pacto pola lingua, que o que pretende é, nun primeiro momento, chegar a un pacto político que leve a un pacto social, que sea hasta un término. Tampouco o pacto político per se sería de utilidade para arranxar ou para mirar de encamiñar ou para mirar de endereitar esta trayectoria de perda de uso da lingua galega. Non chega un pacto político, ten que ser un pacto social, porque é a sociedade, repito, son eses 2.700.000 persoas as que deciden se falan ou non falan galego, ou en que medida falan máis galego, máis castelán, tanto galego como castelán, por partes iguais, é que a situación é cambiante na nosa sociedade, e temos que chegar aí, e para chegar aí é algo moi complexo, porque temos que chegar no ensino, temos que chegar na economía, temos que chegar nas políticas sociais, temos que chegar en moitísimos outros ámbitos. Imos agora ao ensino. No ámbito do ensino, unha das circunstancias que concorren nisto é evidentemente nos 1.200 centros de ensino que hai en todo Galicia, sobre todo os que están en áreas urbanas ou periurbanas, e vos como docentes sabedlo ben, hai unha diferencia fundamental os que se atopan en zonas rurais. Evidentemente non é o mesmo actuar un IES que está no centro de Vigo que un que estea na Costa da Morte, onde aquí se nos di que temos un 80% de poboación galego falante, a comarca que máis galego falante está. Que temos que pensar, en primeiro lugar, o máis importante, porque me queda un minuto, que os centros educativos teñen que ser centros de socialización en lingua galega. Non chega coas aulas, non chega co coñecemento, non chega coas competencias, que, repito, temos un bon nivel de competencias, e nese sentido, tamén vai haber novidades neste estamos preparando un informe moi potente sobre competencias en galego, competencias en castelán, e veredes como están moi equilibradas. Non o vou repetir diante vos, que son docentes, e sabedes o que tedes na aula, e sabedes como avaliados os vosos alumnos e as vosas alumnas. Esta é a situación de que partimos. Seguro que temos que cambiar a concepción que temos tamén da administración e como primeiro responsable da administración de convertir os centros educativos en espazos de socialización onde a lingua galega está máis presente. Apuntamos uso ao principio, puxemos xa en marchas como o xabarín nos recreos,
temos que ter galego nos corredores dos centros, no emprego e na interacción da comunidade educativa co alumnado, coa comunidade educativa en xeral, levar a cabo medidas que metan máis galego nos centros, máis alá das propias horas educativas, máis alá do que pode fixar ou non fixar un decreto. Depois, se queredes, falamos tamén do decreto, agora non podo fixar, porque xa non teria tempo. Moitas máis cousas que estarán en marcha, pero gardas para a última parte da minha intervención, que serán as medidas efectivas. As propostas, efectivamente. Moitas grazas, Valentín. Ten agora a palabra Marcos Maceira, presidente da Mesa pola Normalización Lingüística. Escoita, non? Sí. Sí? Perdón. Sí. Vale. En primeiro lugar, moitas grazas a Ensino por organizar estas jornadas que xa teñen unha longa trayectoria, por dar a oportunidade de debater alrededor disto, porque ademais non existen moitas posibilidades de facelo, mesmo a través das canles públicas, non? Penso, non vin ainda na televisión galega, por exemplo, digo porque vai ser obxecto de debate esta semana no Parlamento Galego, unha lei que abre a porta a que a televisión galega deixe de usar o galego. E a televisión galega, por exemplo, a pesar de ser un tema que está levantando moito debate social, ainda non tivemos oportunidade, seguramente todas as ideas que estamos aquí, de debater na propia televisión alrededor disto. É certo que ni sobre o galego, ni sobre ningún outro tema. O debate está absolutamente desaparecido da televisión galega. En todo caso, non sei se cuestión de entrar a analizar os datos, os últimos que publicou o IGE, porque tampouco son novidade. Hai 5 anos, o IGE publicaba os datos mellores que os de agora, mais moito peores que os anteriores. E hai 10 anos, o IGE publicaba os datos que eran moito mellores que os de agora, mais tamén moito peores que os anteriores. Non sei que vai acontecer entre 5 anos, verémoslo, mas sí que sabemos que menores de 15 anos que usan o galego sempre, segundo estes datos, son o 7%. Non sei que outros datos pode haber, mas calquera de nós pode comprobalo en calquera aula de Galiza, que esa situación xa semella bastante o que nós percibimos. É precisamente o que levanta certa polémica. A situación que nós percibimos na rúa, nas aulas, nos patios, na saída dos coles, parece bastante, cando menos, o que reflicten os datos. Non nos chama demasiada atención. E claro, é unha tendencia que é secular, mas que, polo que parece, está reforzada nas últimas décadas e, concretamente, no último período está intensificada. Se falamos estritamente nos últimos 15 anos. Este proceso de eliminación paulatina do galego intensificouse nos últimos 15 anos. Seguimos cruzando estes datos do Instituto Galego de Estadística, vemos como se o 20 tantos por cento, casi 23% de pais e nais falan sempre galego cos seus fillos e fillas, e só 7, menos de 15 anos, falan galego sempre. Iso quere dicir que o 70% dos nenos e nenas que entran en primeiro de primaria falando galego na escola, cando saen con 15 anos, isto é, en secundaria, o 70% xa non falan nada de galego, que efectivamente poderán falar na casa, mas non teñen un uso social da lingua, non falamos xa de libres de coñecemento. Entón aí corresponde, se eu son profe de historia, imagino que a moitos de vos aconteceríamos, canto alumnado comezou facendo un exame en galego e o rematou en español. Na parte de consciente, comezo, escreve en galego e cando remata xa en español, porque efectivamente non domina ni siquiera na escritura lingua, ou non a domina para concluir un exame onde se está xogando certas cuestións. Ben, estamos asistindo desde hai tempo, mas xa concretamente nestes 15 anos, a unha eliminación mesmo da oficialidade da lingua galega. Estáse desmantelando unha oficialidade que era formal, xa non tiña moito realidade, mas está en proceso de desmantelamento. Concretamente, o Tribunal Constitucional, nunha sentenza do ano 86, nas 3 consecutivas que fixo contra o catalán, contra o galego, contra o euskera, na primeira, que é a referida ao euskera, di que unha lingua se considera oficial cando é recoñecida polos poderes públicos como medio normal de comunicación entre elas, e na súa relación con suxeitos privados, con plena validez e efectos xurídicos. No ano 2009 elimínase
unha das probas en galego, en acceso a función pública, e comeza aí, precisamente, o desmantelamento da oficial... Bueno, conclúe agora, xa por traer o 2009 aquí, na última lei de orzamentos engádese un artigo que tamén modifica a lei da función pública para eliminar o requisito de coñecemento de galego o novo funcionariado interino. Bueno, isto sería só no relacionado coa función pública. Temos esta, o mar, aproveito, hai unha concentración ás 9 da mañá dentro do Parlamento en relación á cuestión da CRTVG, se iso non eliminar a oficialidade do galego na única televisión que emite exclusivamente en galego, daeros conta de que a porcentaxe de galego en xeral nos contidos audiovisuais é do 0,9%. Por se fose demasiado, agora abres a porta a que este tamén o castelán aí, non? Bueno, e ademais de todo isto, tamén no 2010 temos o decreto contra o galego no ensino, que por se fose pouco, que se limite a presenza do galego no ensino e se proíban determinadas materias, e Disgal, que o PDF que distribúe a Xunta, digo PDF porque non me atrevo a chamarlle ni sequera, xa non libro, digital, moito menos. Nas materias onde o galego non está prohibido, tampouco, en moitos casos, non existen eses materiais en galego. Isto está fornecido pola propia Xunta, xa por non falar de que son PDFs en moitos casos de libros editados no século pasado. Antes falaba que no século pasado, pois estes son os materiais actuais que o que teñen de novo é estar en PDF nun formato que non existía ou que existía de outra maneira hai 20 anos. Bueno, podemos seguir así prácticamente por todo. Nos Sergas hai programas informáticos para diagnóstico que non teñen opción en galego. Na Xustiza, o uso do galego, indo a datos, é inferior ao 1%, máis que o programa informático que a Xunta de Galiza fornece ás oficinas judiciais non ten posibilidade de uso do galego. Bueno, a televisión, o proceso de castratización do galego na propia televisión pública, da ridiculización de Galiza e da cultura galega na propia televisión pública, a desaparición do galego na programación infantil, etc. Bueno, de todo isto, as consecuencias témolas aí. Os datos non veñen de nada, non? Se o galego está expulsado do ensino, se os saíren os nenos da escola teñen actividades extraescolares monolingües ou abafantemente en español, que cando chegan a casa os xogos e xoguetes a presenza do galego do 0,6% non teñen posibilidade de uso do galego. Se ademais o prender na televisión a presenza do galego é a que é, e ninguén actúa ni siquiera para, como dicía Pilar ao comezo, para que non para asegurar o galego onde xa está, sino para asegurarlo onde non está, e que é na maior parte de espazos. Bueno, pois entón ni siquiera no noso domicilio podemos usar o galego con a mínima normalidade que precisa calquera lingua para poder existir. Entón, bueno, aquí nestas cuestións está a orixe dos datos. Ben, e pola outra banda, sobre propostas, que é o que fai a Xunta, non? Coñecemos efectivamente como un documento que se deu a coñecer a través dos medios de comunicación, onde prácticamente o primeiro que se di é que en Galiza non hai problema cos dereitos lingüísticos, que é algo que está garantido porque a legislación di que está garantido, non? Como se houvese como se non houvese, por exemplo, accidentes de tráfico, porque a legislación di que hai que circular pola dereita, non? Ou que ninguén conduce a máis de 120 porque efectivamente a legislación o proíbe. Bueno, non hai, evidentemente non hai relación entre unha cousa e outra, non? Mais en cuestións que estaban no plan como oferta positiva, isto é, que ao chegarmos a calquera organismo público a primeira lingua de uso, sexa o galego, non está en absoluto garantido en ningún tipo de administración. Bueno, por estar calquera de nós que o multasen algunha vez, ainda que non debe acontecer, pois haberá que é moi difícil mesmo que o multen en galego, por non falar de pagar determinado tipo de impostos, non? Ou de facer un trámite na Seguridade Social. Evidentemente son cuestións que non todas son da Xunta de Galiza, mas tampouco se coñece ninguna actitude da Xunta reclamando que iso mude, non? Bueno, se coñece, desde logo, evidentemente, en moi poucos aspectos. Comezando mesmo, en relación á televisión, non só por a actitude que se ten en relación á televisión galega, senón para que a televisión española tamén emita na porcentaxe que a legislación obriga a emitir en galego a televisión española
e que agora mesmo é de prácticamente o 0%, cando a legislación di que debe ser no conxunto dun 2,5%. Bueno, ben, un minuto, quedan un minuto. Bueno, as accións concretas non se coñecen, as que sabemos que están aprobadas por unanimidade son de 20 anos, son do Plan Xeral de Protección da Lingua Galega, que está sin aplicar. Tiña 400 medidas en 11 ámbitos. Se todas e cada unha delas aplicasen, ou se tivesen comezado a aplicar, ainda que fose paulatinamente, na gradación que se establecese, e mesmo se tivese avaliado mínimamente este plan que contemplaba no propio plan esta avaliación, desde logo a situación hoxe sería outra. E en relación ao ensino, exactamente o mesmo. Non se coñece ninguna avaliación, a pesar de que o propio decreto di que cada 4 anos se debe facer unha avaliación tanto no centro como a nivel xeral, e mesmo incluir adendas anuais en relación ao proxecto lingüístico do centro, a pesar disso, non se coñece absolutamente nada. Entón, a 15 anos de silencio, ou cada 5 anos de silencio, aparecen datos que confirman o que evidentemente non se fixo en 5 anos. Temos unha posibilidade de reverter isto, temos posibilidade como sociedade de actuar e repoñer a situación, primeiro reclamándolle ao goberno galego que faga o que ten que facer, os compromisos que están asumidos colectivamente, mesmo a través da Carta Europea de Linguas Regionais e Minorizadas, que é un tratado internacional, e tamén temos posibilidade de mostrar isto públicamente. Terémola o día 23 de febreiro na manifestación que vai sair ás 12 da mañá da Alameda de Santiago. É importante que todo o mundo se implique nesta loita e que, entre todos e todas, nos activemos para reverter a situación, porque isto é indiscutible que é posible mudar a situación do galego. Moitas grazas, Marcos. A continuación, en nome da Real Academia Galega, falará noso seu vicesecretario, Enrique Monteagudo. Moitas grazas por convidarnos a esta, por organizar e por convidarnos a esta mesa. Recuerdo a observación que se acaba de facer que unha das cousas que me está sorprendendo moitísimo do comportamento da Radio Televisión Galega con respecto a esta cuestión é que cando saíron os datos do IGE ou cando a Real Academia Galega se pronunciou sobre estes do seu informe, por primeira vez en moito tempo non fomos convidados, entrevistados, e tivemos a oportunidade de explicarnos o cal, tratándose dun tema tan importante como a lingua, é verdadeiramente chocante. Como eu estou representando a Academia para fazer unha cosa por escrito sobre os traballos da Academia que para non ser aburrido e non para frasear aquí. Estás oído? Un pouco regular, non? Agora. Sí? Igual has conectado outro micrófono. A ver, agora. Vai agora. E que ademais estou Agora. acabado non tiño impactado. Agora foi con todo. Sí. No. Agora non. Non vai, non? No. Sí, agora. Vai. Sí. A ver, xa está todo legal. A ver, Bueno, antes de pasar a... Marcos, terás que hacer eso a ver se acopa. Sí, se non paso cho meu. eu paguei. Claro, mira de os que están sen usar. Non chega, non pagas iso porque está outro... Espera que te deixe Marcos. A ver, se me va... Paro cho tempo, Se non, se diga o micro que ten ali. Eso, espero. Sí. Entón, este está encendido. Sí, Agora sí. Bueno, antes de entrar un pouco en tema directo, que quería facer unha pequena esclarecemento sobre a importancia da investigación sociolingüística. A investigación sociolingüística é moi relevante non só porque veña a corroborar ou matizar ou desmentir a sensación que cada un de nós ten e que todas as persoas, sobre todo que están preocupadas polo idioma, temos polas observacións que facemos da nosa vida diaria, das nosas familias, etc., senón porque aporta un coñecemento da realidade máis amplo, máis obxectivo e en aspectos en que a primeira vista non se ve. É certo que as pesquisas sociolingüísticas son aproximacións e, por tanto, poden presentar disonancias, pero tamén é certo, non é menos certo, que a cantidad de traballos sociolingüísticos que hai en Galicia podemos, cos resultados dunha pesquisa, matizamos os da outra e vemos cal é a coherencia global dos datos. E a coherencia global que nos ofrecen as distintas pesquisas é indiscutible, é absolutamente indiscutible, fora de pequenas variacións en porcentaxes aquí e acolá. Que mostra en resumo, para non entrar máis detalles agora,
é que o proceso de sustitución lingüística do galego estaba relativamente ralentizado nas últimas décadas do século XX, incluso con dinámicas novas de recuperación da lingua que se detectan claramente nas décadas dos 80, sobre todo, e neste século a tendencia é claramente negativa e o proceso de sustitución lingüística está progresivamente acelerado. Eu creo que esta é unha conclusión xeral, ninguén que analice seriamente os datos a pode pôr en cuestión. Como xa se falou aquí de máis cousas xerais, eu voume centrar un poquinho no ensino, tamén porque os seminarios lingüísticos da Academia ten traballado especialmente no ensino. A posición xeral e analítica podes verla na página web da Academia, publicamos un informe bastante amplo sobre os datos do IGE, pero previamente temos 3 traballos que poden ser interesantes para vos se non os coñecedes. A avaliación das competencias bilingües, precisamente, que se publicou no ano 20, estudos sobre as prácticas lingüísticas da infancia, que se publicou no ano 21, e o mapa sociolingüístico de AME, sobre o que eu chamar especialmente a atención, que tamén se publicou no ano 21 e que precedeu este traballo piloto que estamos desenvolvendo no Concello de Ames, que xa non é un estudo, sino que é unha acción de intervención. Sabemos todos, afirmouse moitas veces, que o sistema educativo en Galicia se lle outorgou unha importancia quizás desproporcionada no proceso de normalización do galego. Seguramente isto é certo, pero tamén isto implica que a avaliación sobre o que está ocorrendo no sistema educativo, sobre as políticas lingüísticas do sistema educativo, son especialmente importantes. Chamamos a atención sobre o mapa sociolingüístico escolar de Ames, porque é un censo lingüístico, é dicir, é un traballo no que collemos datos sobre a totalidade da poboación escolar de Ames. É un censo. É certo que nos quedaron fora aproximadamente un 10% de rapaces, pero son case 4.000 rapaces e rapazas, os datos sobre eles. É un concello que ten un gran dinamismo socioeconómico, un dos poucos concellos ainda se di hoxe que está medrando en poboación e que ten ademais unha porcentaxe de poboación inmigrante moi notable. Que nos mostra este estudo? Unha clara correlación entre o proceso de desgaleguización do alumnado e o seu tránsito polas sucesivas etapas educativas. O efecto desgaleguizador comeza xa coa incorporación á escola infantil e acelerase durante os primeiros anos de escolarización. Dou os datos porque os datos son importantes. Arredor da metade das familias do municipio declararon falar principalmente en galego. Non obstante, xa se registra unha reducción da presencia da lingua do 11% entre o alumnado da educación infantil. O paso para a primaria supón un retroceso do 16%. E no paso xa da primaria a secundaria, que xa estamos con porcentaxes baixísimos, outro retroceso máis do 30%. Finalmente, a saída da educación obrigatoria, só un de cada 10 menores amesáns se declaraba galego falantes e 7 de cada 10 eran monolingües e castelán. Partimos da metade de familias galego falantes e imos vendo como isto vai descendendo e ao final, no bacharelato, un de cada 10 galego falantes e 7 de cada 10 monolingües e castelán. Isto é importante porque ata agora tamén tiñamos posta moita a foco na desgaleguización da mocidade. E o que nos mostra este estudo é que, lamentablemente, o proceso é anterior xa á mocidade. Ben, atrás, afecta xa as etapas de adquisición da lingua, os primeiros anos, e entón isto é especialmente relevante. Nenos e nenas que, polas súas condicións familiares, serían galego-falantes noutro contexto, nos núcleos urbanos e periurbanos, que nos mostra este estudo, son empurrados durante a súa etapa escolar cara ao monolingüismo en castelán. Comprobamos tamén isto no estudo Prácticas Lingüísticas de Infancia, que nos que traballamos sobre todo con familias, e onde se registran as dificultades que atopan estas familias que tentan transmitir activamente o galego aos seus descendentes. Dificultades que moitos de nós experimentamos nas familias e que xa se puxeron de vulto noutros traballos. A pesar do seu empeño, estas nais e pais expresan a súa frustración ao ver como os seus esforzos esmorecen na etapa da escolarización, fronte á presión do contexto e a falta dun apoio institucional. Chega un momento en que os nenos e as nenas galego-falantes
non queren sentirse raros ou, nos casos extremos, están fartos de ser obxetos de segregación pola pala e mesmo de burlas. Obviamente, a castellanización desta rapazada non ten nada que ver coa liberdade de lingua, é si unha presión ambiental insoportable que os leva ao novo galego. Este proxecto estendeu a investigación máis alá dos espazos da aula, os espacios de socialización infantil relevantes, por exemplo, os servizos de conciliación, que son moi importantes no caso de Andes, e as actividades extraescolares. Fixamos que a rapazada pasa moitísimas horas non só nos centros educativos, sino en actividades formativas, lúdicas, deportivas, que son actividades institucionalmente organizadas, moitas veces por os centros, moitas veces por os concellos, etc. As escolas de música, etc. Este foi un pouco desta investigación. A conclusión principal é que a carencia dunha política lingüística pública neste ámbito supón a aplicación dunha política de facto de acomodación á lingua da maioría. Nos contextos urbanos, iso tradúcese as máis das veces nunha imposición do castelán como lingua por defecto, unha invisibilización das nenas e dos galegofalantes e unha reducción das oportunidades do uso do galego pro conxunto dos escolares. Tamén é certo que este mesmo traballo puxo de vulto a importancia e as capacidades, sempre que exista vontade e os recursos axeitados, de distintos axentes para desenvolver en accións significativas para mellorar a situación do galego. Podes atopar neste libro, que vos convido a ver, está gratuito de balde na página da Academia, exemplos de familias, escolas, empresas, asociacións, que buscaron a maneira de mellorar ou reverter estes procesos. Destacamos, porque nos parece especialmente importante, a relevancia das políticas municipais. Estas potencialidades puderonse comprobar tamén no terreo do proxecto que xa vos mencionei antes de investigación-acción que chamamos Modo Galego Activa, que está ao Seminario de Sociolingüística desenvolvendo no Concello de Ames, e o que é absolutamente, creo que o elemento distintivo deste proxecto é a implicación activa do Concello de Ames, que ten un departamento de organización lingüística moi eficaz, e sobre todo dos centros educativos, incluindo os equipos de normalización, as direccións e as propias familias. Este proxecto pretende ser un proxecto piloto, replicable a outros concellos, xa temos feito, estamos no labor inicial no Concello de Santiago, temos solicitudes de outros concellos e, despois, como se nos vai pedir que fagamos propostas, explicaremos un pouco máis en que consiste, pero a idea principal é que é un proxecto participativo, é un proxecto apoiado, sostido, institucionalmente, non é aí van as materiais, entendemos con eles, hai un apoio constante, é un proxecto que contempla a súa propia avaliación, o elemento este que é tamén fundamental nas políticas lingüísticas. Coñecemento da realidade, deseño de medidas e avaliación desas medidas. E isto adianto un pouquinho que vai ser a minha intervención. Moitas gracias. Moitas grazas, Enrique. Para rematar esta primeira quenda, falarános en nome da Asociación Sociopedagóxica Galega a súa presidenta Ana Pérez Rico. Ahora sí, vale, pois como entidade convocante, como a CIRA e a SPG, quería agradecer a todas as relatoras, relatores que van pasar o día aquí con nós, nosos compañeros, especialmente a vos, que estades aquí hoxe sábado por la mañana porque estades preocupadas como nós por a nosa lingua. Eu tamén, bueno, despois de todas estas achegas, non? Eu vou falar, eu sou mestra de educación primaria, dos cursos baixos, onde empeza a perder esta lingua, é certo, acaba de decir Enrique. Desde a perspectiva da SPG, evidentemente, calquera lectura que se faga dos datos é menor de dona. A lingua está perdendo falantes e temos que hacer algo, e iso é así. Non hai ninguna tirita que lle podemos poner aquí, non hai que facer cousas. Mas nesta análise que vou facer, vou falar especialmente desta transversalidade de entre 5 e 14 anos, que é o que di todos os datos de que onde se empezan a perder, e logo si entendo que as persoas que están no ensino e que queren recuperar a lingua aí, pero é un traballo moitísimo máis grande, non? Porque se desde abaixo ponemos que recuperar estes galegos onde non perdelos, polo menos polo camiño, pois
sí que chegaríamos a ter unha Galiza onde o galego se escoitase no ar e non esa que temos que pasamos polas cidades e pasamos. Vou falar agora mesmo das persoas, porque eu estou con menos en as todos os días, das persoas que están detrás dos datos. Vou falar tamén de moitas cousas que se falaron aquí, non? E que creo que nos puseron encima da mesa. Vale, detrás de cada un destas nenas e nenos que non saben falar galego, ou que as súas familias, como digo vostede, din que non saben falar galego, pois escóndese a negación dos poderes públicos de facer efectivo un dereito básico, coñecer a súa lingua, porque é a lingua propia, a súa lingua, e os poderes públicos están negando ese dereito. Escóndese, pero ademais, o tristemente famoso decreto 79 de 2010 para o bilingüismo e o goberno que está detrás está negando a liberdade lingüística. Iso que tanto repetiron. E é moi doado de entender. Eu non podo falaros en alemán aquí, porque non sei alemán. Vale, un neno ou unha nena non pode escoller galego se non ten competencia lingüística para falarlo. Non pode escoller algo. Vale, entón, se non damos a competencia lingüística necesaria para que sexa doado e poda utilizar a lingua, é imposible que a fale. E estamos negando de eso, están denegando eso. Desde o decreto. Vale. Detrás desa imposibilidade para falar están, que os apuntou o representante do Consello da Cultura Galega, moitas grazas, os presuizos. Pero que esa norma vicente está xa de presuizos e o discurso político só fai engordar todos eses presuizos. As persoas inmigrantes que chegan aquí sabido, ademais temos unha... Cando estaba restaurando por barromentos caboverdianos en Murela, ten un feito, chegaron aquí e enseguida aprenderon a lingua, porque non viñan con ningún presuizo. Os presuizos imposibilitan que as persoas aprendamos. E iso sabemos todos e todas, os expertos que estades aí, as expertas, que sodes docentes, saber os presuizos imposibilitan moitísimo a aprendizaxe de calquera cosa. Estamos falando do ámbito lingüístico, pero impiden a aprendizaxe. Vale, entón, se os nenos non teñen competencia lingüística en galego, imponenle falar castelán, e iso é un feito. Vale. Antes falaba Valentín tamén da escola e das familias. Cando se declarou o decreto, para a miña sorpresa, que son mestra, preguntou se as familias que non tiñan criterio para escoller o que era mellor para os nenos e as nenas, porque este criterio temos nos, os docentes e as docentes, para saber de que xeito e todas as vantaxes que ten varias linguas, empezando pola propia. Empezando, que falamos moito na escola de autoestima, como van a ter autoestima? Se non se nenas galegos falantes e as quitamos, así que entran na escola. Nunha escola que Meira Vilas decía o mestre fala castelán, pero aquí o mestre fala castelán, os compañeros falan castelán. En que situación deixamos as nenas e as nenas? E estou falando de nenos e nenas tristemente de 3, 4 anos, 5 anos, 6 anos, 7 anos. E, de verdade, a mí parece doloroso. E perdoades, en algún momento desta intervención me emociono, porque me parece doloroso. Non sei se teño que repetir aquí ou se vou non repetir as vantaxes que ten aprender unha lingua. Vale. Bueno, Einstein, vamos a traerlo aquí, porque por eso de que non nos veis, vamos a traer a pero que non é aquí, claro, pero bueno. É máis doado desintegrar un átomo que romper un presuizo, é unha verdade con un tempo. Temos que estar todos un gran exército de persoas, por favor, a administración tamén, danos para romper todos esos presuizos que están no aire e que están facendo moito dano aos nosos nenos e as nosas nenas, e que os estados facendo efecto. Pero ademais está negándoles unhas cousas que vou repetir aquí, pero que vos xa sabedes, por se alguén non o sabe, vale? As linguas ensanchan o mundo, axudan a ter máis empatía, a ampliar a base fonética, previne enfermedades relacionadas con memoria. Todo isto hai estudios serios detrás disto, vale? De comprender mellor o mundo e de mellorar a súa autoestima como galegos e galegas. Cousas que os que nos dedicamos ao ensino sabemos importantes que son, pero que se llas transmitimos ás familias para que teñan criterio para escoller, seguramente, cando escollan a lingua na que queren educar os seus fillos e as súas fillas, escollerán galego. Eu vos vou falar da miña visión personal durante todo o tempo que me deixe falar. Eu empecé a falar galego, eu sempre fui bilingüe, a miña familia falaba castelán, empecé a falar galego por amor aos meus fillos, cando quedei embarazada. Si vos lo digo, porque sabía todo isto. Que a maior herdanza que lle podía dar a eles era
mellorar a autoestima por ter unha lingua propia, saber que teñen unha lingua propia que poden usar, que teñen un país que ten esa construcción, como me explicou Pilar, de un sistema de comunicación que sirve para todos os eidos, que non nos sirve, que non lo prohibirán. Meu fillo pequeno, cando estaba en infantil, salió un día, bueno, sabemos que está aquí unha das personas que ensinan o autismo, Pina, sabemos moi ben, igual nunha frase da coordinadora que la estuvo explicando a coordinadora de normalización lingüística creada neste momento, que era quen sabe galego sabe máis. Vou vos contar unha anécdota do meu fillo pequeno saiu un día do cole con 5 anos e dixo, mamá, penso que son máis listo da clase. Sí, porque mira, eu sei falar galego, castelán e un pouco de inglés, o resto só saben falar castelán. Tiña 5 anos, non é moi grande chegar a esa conclusión, non? Vale. E ahora vou cos nenos e as nenas galego falar. Que me están contando os datos? Que me están dicindo? Pois basicamente que sofren. Basicamente estamos dicindo iso, que o goberno está a consentir agresións en forma de discriminación. E está consentindo iso. Vale. Por que hablas en gallego? Son unha agresión, en gallego só hablan os contos, o reggaetón, a mí non me hables en gallego, non me gusta como suena bruto, te acento máis feo, non te entiendo. Soan vos non, imagino que vos soarán. Estes datos, as que sabemos dinos clarísimamente que a causa do abandono da lingua por parte deste grupo de idades é porque se sienten agredidos, porque o camino teñen o difícil, vale? E porque as familias non aguantan todas as expresións que se dicen. E logo falan de que non hai conflito lingüístico. Por último, quedame falar do alumnado para esta análise así moi por riba, que se sente competente nas súas linguas, pero que moitas veces non se decanta polo galego. Tomando, non podemos culpalos o que non é fácil, o camiño de que non agregan, vale, o camiño de que non sufran ese camino. E xa hai mamás tamén que teñen ese, por que vamos a falar dese galego? Que eso xa soitei eu das boas, os nenos, non nos falamos en galego porque teñamos medo de que lles pegaran, teñamos medo naquele momento. Pois estamos no momento, no mesmo momento, vale? Con agresións, pois, que doen moitísimo, que non vendo que igual, non creo son as pero que se están nese momento de agresión ao galego, ás galego falantes. De todos xeitos, tamén decir aquí que os datos son malísimos, bueno, pero sin vos que estás aquí hoxe, un sábado de la mañana, que está todo o día, sin esa, como dixo ben dixo Pilar, ese amparo colectivo, os datos serían peores, moitísimo peores, vale? Entón eu agradezo desde este pegar como Asociación Sociopedagógica Galega o labor de todo o profesorado de lingua galega, de inglés, de matemáticas, de primaria, que asume que a súa conciencia lingüística faide non pasar por alto que os nenos e as nenas teñen o dereito a coñecer e ser competentes na lingua que propia desta comunidade e estares aí para axudarle a que o vou contar outra anécdota de outra filla que teño do outro xa non vou contar nada vale porque quero rematar esta parte só esta parte e non sei bueno, sabedes que Castelao non vou a ilustrar vos aquí con esto, non? Ten unha frase moi acaída, pero a miña filla cando era pequena chegou a Son de Franza, unha aldea moi pequenina de o Concello de Muarros, que é moi ben comunicada. Chegamos un día, cando era moi pequena, a casa dunha amiga que tiña un neno. Estaban xogando os fogos, cando chegou a agua preguntou, con quen estás? E dixolle o neno, vino la gallega. Pois era que somos galegos por obra do idioma. Bueno, se nós somos galegos é por obra do idioma. Vale. Medidas, é que nas que escoitei, sí que quero apuntar que están os expertos no que estades facendo vos, gustoume moito tamén a tua intervención, pero por parte da Xunta que non hai ninguna medida normalizadora. Hai medidas dinamizadoras, pero normalizadoras non hai. A primeira medida normalizadora teria que ser derrogar o decreto para que todas e todos podamos expresarnos realmente en liberdade. Pero como vamos... Ben, rematamos entón esta primeira quenda que foi de análise da situación e máis das propostas que achegou a Administración. Entramos nunha segunda que será previa ao debate que espero que poidamos ter entre todos e todas, onde cada un dos intervinientes nos fará
unhas propostas que teñen que ser sintéticas porque tedes 5 minutos cada un de vos que o fagades a maior brevidade. Suso, cando queiras. Tan sintético vou... non sei se sabes, non? Entender o fundido, pero non sei. Escoitades. Bueno, tan sintético vou intentar ser que vou a pedir a vosa colaboración para esa síntese e é que acudades á página web da CIG Ensino ou da SPG ou da Mesa pola Programación Lingüística para que poidades ver cal é a proposta, se é que non a coñecedes, que en xuño do ano 2020, co nome de propostas de base para a normalización lingüística no ensino, aprobamos e divulgamos. Digo porque afórrome seguramente 3 ou 4 minutos da miña intervención entendendo que aí, nesa proposta de bases, está o que estas entidades e algunhas outras entidades, entre outras tamén sindicais, que conformamos a maioría sindical do profesorado, entendíamos que era o camiño necesario para entrar nun debate. Un debate que, por outro lado, non se nos brinda porque, entre outros, por exemplo, a CIG Ensino solicitou unha reunión co conselleiro de Lingua e aínda estamos esperando unha resposta. Ni tampouco coñecemos exactamente cal vai ser o futuro deses grupos de traballo, só coñecemos o nome dunha serie de persoas que teóricamente van a poñer en marcha eses grupos, máis nada se coñece disso. Por lo tanto, as propostas concretas en materia de normalización dentro do ensino están aí. As cuestións xerais e fundamentais. A primeira é acabar con o negacionismo. A primeira é acabar con unha posición política que nega a evidencia. Decía Valentín, comezaba unha das súas frases con un latillo que é habitual, máis aló do ensino. Bueno, pois empecemos a preocupar, digo porque sempre é a coartar de falar de cal é o problema que existe a nivel social, a transmisión xeracional, etc., para non falar do que aquí, neste ámbito, para nós que somos docentes, é fundamental. Falemos do aquén do ensino, non do alén do ensino, falemos do que acontece nas aulas e, polo tanto, poñamos o remedio. Se non se parte do principio básico de que o decreto de plurilingüismo é un elemento fundamental para entender a situación na que estamos e non entendemos que ese decreto ten que ser negociado a súa derogación e construir un novo decreto partindo dun debate amplo, plural e aberto, entón evidentemente non haberá absolutamente nada que facer. Tendo en conta evidentemente que modificar a normativa en materia de ensino non é suficiente. Eso está clarísimo, non abonda con modificar iso. Hai un elemento fundamental. A lingua ten que ser cuestión de Estado. Xa sei que somos unha nación de Estado, pero supoño que entendemos o que queren decir. É dicir, os poderes públicos, o goberno galego, ten que ser quen transmita a sociedade no seu conxunto, que igual que o abandono do medio rural, que a industrialización... Ben, pois a lingua é unha cuestión fundamental. E se eso se transmite cada un dos días, con normativa, con actuacións, con, evidentemente, propostas que, claro, teñen que partir de abandonar o negacionismo e actuar socialmente. Se hai unha política de Estado que coloque a lingua no centro fundamental do debate político e social, entón, evidentemente, teremos o camiño andado. De non ser así, evidentemente, queda o que sempre temos, o activismo social, ese arroupe colectivo do que falábamos antes, e esa asunción da responsabilidade na parte que nos corresponde, que evidentemente non é toda, pero esa parte que nos corresponde como docentes. Si hai quen lle bota a culpa a migrantes, pois agora parece ser que a culpa tamén a teñen que responden as enquisas en nome dos seus fillos, non? Bueno, eso tamén forma parte, Valentín, do negacionismo. A realidade é a que é. Claro, é que aquí temos unha realidade, pero que non é que nos sexamos aquí uns radicais, irredentos, que vivimos unha realidade inventada, é que traballamos nas aulas e sabemos o que hai, pero tamén vemos, corrixídeme se me equivoco, como moitos dos nosos novos compañeros e compañeras recén saídos das facultades de Ciencias de Educación ou de calquera outra facultade e que rematan no ensino, evidentemente, como son un produto da propia sociedade, teñen tamén enormes problemas para socializar na propia lingua do país. E esa é unha realidade que se nos traslada desde as propias facultades. Esa é unha realidade. Entón, se nós non somos capaces de invertir a tendencia no sentido de que, dende o inicio da formación docente, que empeza no primeiro día que entramos nunha facultade, ata o día no que temos que superar unhas probas selectivas, e ata o día no que seguimos formando continuamente como docentes, se non hai unhas políticas que realmente nos doten de ferramentas, teremos tamén problemas. Cuestión de Estado, rematar con negacionismo e, evidentemente, activismo social
non só do profesorado. Eu creo que é unha cuestión fundamental. Como docentes, xogamos un papel central no proceso de ensino-aprendizaxe, pero non podemos ficar só na resposta que deamos como docentes. Temos que implicar o alumnado, temos que implicar as familias, temos que construir desde toda a comunidade educativa unha resposta social para todo aquilo que o goberno non estea disposto a facer, que por desgraza creo que é prácticamente todo. Moitas grazas, Suso, sobre todo porque axustache os 5 minutos perfectamente. Jocan, por favor, cando queiras. Grazas. O Consello da Cultura Galega é un órgano fiscalmente con funcións de asesoría. Entonces, digamos que non ten competencias executivas, no sentido de que non vai implementar unhas medidas directamente que podan reverter esta situación por algo grado da área, no senso de que tratará de seguir facendo o que fai, tratará de mellorar. É dicir, o Consello de Cultura Galega, creo que todos o sabedes, leva publicados dúcias e dúcias de documentos con análisis e recomendacións para tratar de mellorar a situación do galego, e fai actividades constantemente donde, dunha maneira directa ou transversal, se debate sobre a cuestión sociolingüística e as necesidades que pode haber e as medidas que se pode facer. Vamos 20 ou 22 edicións dos encontros da normalización lingüística. En fin, a cuestión será seguir facendo algo similar, tratando de mellorar nese sentido. Hai unha proposta relativamente original que apuntei antes, que será unha das apostas para o 2025 da institución de cara a tratar de chegar novidades. Ese proceso participativo que mencionei antes, que está baseado en voces expertas, é dicir, hai alrededor de 6 mesas se articula, onde se trata de tocar todos os temas principais, todos os ámbitos principais, desde a socialización do ensino, ao ámbito cultural, os medios de comunicación, as familias, as crenzas, os servicios sociais, é dicir, francamente amplo, pero poñendo o énfase sobre todo en solucións posibles e inmediatas para evitar medidas maximalistas ou medidas que impliquen cambios estruturais tanto a nivel legal, que probablemente sí que faga falta, ou de administración. E claro, se trata de facer cousas que son realmente ao final inalcanzables, quizás non sexa un bo primeiro paso, non? A idea un pouco sería poñer o énfase no posible e no inmediato. Ao mesmo tempo pensar nesas dúas debilidades obvias que hai, que teñen que ver con prestixio social e cos grupos de xente máis nova. É dicir, o feito de que estea basado sobre todo en voces expertas non significa que só sexa así. A veces as institucións teñen un pouco, eu creo que esa debilidade, de tratar de vamos a recoller a mellor xente, a xente que máis sabe deste tema, e vamos a tratar de que nos axuden a buscar unhas solucións. Iso que está moi ben, ao mesmo tempo tamén pode ser unha carencia, unha debilidade, porque pode estar afastado do sentir xeral. Por eso, nese sentido, o proceso quere acoller voces da sociedade civil, da militancia lingüística, por suposto, da militancia lingüística organizada, pero tamén a través de relatos a veces emocionais, como acabamos de ver aquí, que son moi interesantes, de protagonistas, tratar de enriquecer o proceso, e que sexa un proceso donde tamén haxa certa inercia de abaixo a arriba, para que se sinta como algo máis propio, un proceso que as medidas ao final se sean compartidas e que na medida posible obedezca con consenso. Veremos que dá ao final isto e que sae en claro, pero a presidencia do Consello, a presidenta Rosario Álvarez, é francamente ambiciosa. O seu mandato é que se faga un documento que se aplique en maior ou menor medida, sirva de máis ou menos guía para
para as resto de administracións, a Xunta de Galicia e as outras administracións, tamén a sociedade civil, todas as organizacións, sirva de guía, se aplica maior ou menor medida que dentro de 10 anos, isto que ela dixo textualmente, se alguén volve ler este documento, teña a sensación de que había unhas solucións interesantes aplicadas ou non, pois aí está. Esa será a contribución do Consello. Moitas grazas, Jocan. Valentín, tes 5 minutos. Ben, vou empezar por, se me oides, sí, vai. Funciona. Vou empezar como fixo Suso, por conducirvos ao noso portal da lingua, onde se van publicando cada unha das medidas que estamos diseñando, que estamos tamén querendo facer partícipes a toda a sociedade, en realidade, de moitas delas, porque moitas delas baseanse nese principio que acaba de enunciar Jocan, de que a participación é a garantía de que as medidas que nós tomemos desde o goberno vai impregnar a sociedade galega en realidade, e onde podedes vós mesmos tamén, a título individual ou representación de colectivos, pois facer chegar, como non, as vosas achegas a todo o que estamos poñendo en marcha. O máis salientable é, como dixen antes, ese pacto pola lingua que pretende ter un consenso social, un consenso no ámbito docente, en todos os demais ámbitos, na realidade da sociedade, a hora de adoptar medidas lingüísticas, na medida do posible. Sabemos que a sociedade é complexa, os momentos son complexos, a situación política é complexa e non vai ser fácil chegar aí. En segundo lugar, está a renovación do Plan Xeral de Normalización Lingüística, que aquí xa se fixo tamén referencia a ele. 11 comisións, con máis de 110 persoas que van formar partes delas, e que con ese un proceso tamén totalmente participativo e aberto, que por distintos ámbitos levará a ser consultado, como digo, con colectivos, e que recibirá, como non, as achegas de todo o mundo que queira intervir nel. No ámbito xa educativo, que entendo que me devo centrar nel polo foro no que estamos, imos, en primeiro lugar, potenciar a función dos equipos de dinamización da lingua galega. Xa incrementamos o crédito destinado ás súas actividades. En segundo lugar, como os anticipaba antes, encher de contido eses espazos, eses momentos onde socializa o alumnado, tamén nas actividades extraescolares, tamén traballar coa transmisión interxeracional da participación das familias. É unha parte moi importante que xa sei que non se pode incluir estrictamente a chegada de xente migrante. Non podedes entender que a administración xustificase con eso que nos está pasando nos datos do IGE. A ver, non nos está justificando, pero sí incide directamente. E vou dar nada máis que 2 pinceladas porque non quero tribularnos con datos. Dentro dos nativos galegos, o galego sigue sendo lingua maioritaria. E iso fai no anquisa do IGE directamente, porque aparte así lle pedimos tamén que o expresase, non? Se seccionamos a poboación nacida en Galicia, entre nós, bueno, temos que ter moito cuidado a hora de referirnos a esta ao léxico que empregamos, outra novidade, non? Entre os nativos en Galicia o galego sigue sendo maioritario. Cando pasa a bascular ese 50% do castelán? Cando incluímos a toda a poboación foránea. Isto é así, podemos ver os datos, vale? Vamos a ver esa poboación foránea, evidentemente. Mirade, nos últimos 5 anos, 115.000 persoas documentados con papéis, vale? 115.000, para darvos unha idea, é máis que o Concello de Santiago e Teo xuntos, vale? Con poboación, ademais, con fillos en idade escolar. Como non vai influir nas estatísticas el uso do galego? Ese medre do monolingüismo en castelán está directamente relacionado, evidentemente, coa entrada de xente de fora, que, como dixo Jocan, a previsión é que aumente, pero que aumente exponencialmente. Temos aulas en primaria que non teñen ningún neno, ninguna nena de cultura galega, vamos dicirlo así, vale? Ningún. Entón, como non vai influir isto no uso da lingua? E vai influir moitísimo máis, pero non estamos inventando nada novo. Se nos outras comunidades que experimentaron isto antes que a nós, por exemplo, en Cataluña, vedes o efecto que ten ali sobre a lingua e sobre o catalán, que é moi grande. Vale, por último xa, porque creo que estou rematando, o decreto, vale? Vedes que non falei ainda case apenas do decreto. O decreto que tanto preocupa, é tan controvertido, é tan, bueno, que leva 14 anos en vigor, está enriba da mesa. Dentro dese pacto pola lingua e dentro dese pacto político, tanto o presidente da Xunta como o conselleiro de Lingua como o conselleiro de Educación dixeron por activa e por pasiva: podemos abrir o decreto,
e podemos facer cambios no decreto. Non sei as consecuencias logo que iso vai ter directamente sobre o emprego da lingua nos centros educativos. Bueno, eso sería, non temos tempo para tratarlo agora aquí. Pero vaise facer sempre que haxa un clima de consenso político sobre o decreto. O que non podemos entrar outra vez na eterna batalla de como hai que facer, de como pechamos ese decreto. Se o abrimos, tamén temos que ver como ímos pechalo, é que lle queremos cambiar. Evidentemente, o decreto ten medidas que foron controvertidas desde o seu principio. E poño, por exemplo, unha que xa saiu aquí, o tema das matemáticas en castelán e a historia para galego. Fundamentalmente diferencia materias de humanidades para o galego, materias científicas para o castelán. Isto, supoño que o sabedes, pero se non teño que dicir unha vez máis, en principio foi pensada como unha medida positiva cara ao galego, reservando para o galego as materias, reservando para o galego as materias que tiñan máis riqueza léxica e máis contido a nivel lingüístico, para que esas materias non pudesen favorecesen, digamos, ese emprego ou ese coñecemento da lingua galega. Esa medida foi adoptada así. Podemos discutir se logo funcionou así ou non, ou se, polo menos, se foi percibida así ou non. Pero, repito, pódese cambiar, se hai consenso, pódese cambiar. Eso non vai ser o problema. Pero temos que facelo con consenso. En definitiva, un montón de cousas que haberá que facer, que hai que facer, e que temos preparadas para sacar agora, pero evidentemente teñen que contar con a colaboración de todos e a vosa, que é unha das grandes, que é o sistema educativo onde tanto estades facendo e podedes facer sempre e a partir de agora tamén para revertir esta situación na que nos atopamos. Moitas grazas, Valentín. Marcos, son Sí, bueno, primeiro, está ben que estas jornadas descubramos cales eran esos objetivos tan beneficiosos que hai 15 anos non se nomearon a favor do galego, no caso da prohibición en matemática. Non digo porque hai 15 anos, cando se foi o decreto, os argumentos que se facían públicos, manifestaba a Xunta, estaban moi longe, nin sequera aproximarse a dicir que tiñan os objetivos beneficiosos para o galego. Non falábase de imposición, falábase da suposta liberdade, falábase de outras cousas, mas non dese espírito beneficioso para o galego. O que está claro é que iso é unha virtude que ten o secretario xeral de Lingua, é que sempre ten un as para un 3. Entón, este é un debate, non era unha partida de brisca, ainda que, en todo caso, hai que recoñecer as cousas tal como son. Sobre os estudios que se comentaron aquí, non sei o que vai subir o orzamento para equipas de normalización, mas agora mesmo a media entre a convocatoria que saca a Xunta cada ano, no total, non? E o número de centros que hai, dá aproximadamente uns 300 euros por equipa. Uns chegarán e outros non. Bueno, isto para que os saibades, non chega nin para contratar un autobús que vaya de Santiago a calquer outro punto, a Ames mesmo, non? Vamos, nin para a gasolina, é o prezo que está. Sobre a cuestión de transmisión familiar que se anunciou incluso a través de extraescolares, bueno, claro, habría que comezar porque os nosos fillos e fillas poidan incluso ver a televisión, como comentaba antes, en galego na súa propia casa, non? Xa por non falar, efectivamente, das extraescolares, que se fai en relación a oferta positiva, non? E o uso do galego por parte de persoal contratado moitas veces pola administración autonómica, municipal ou estatal. Se non hai esa posibilidade de reclamar tamén o uso do galego e a oferta positiva en galego, desde logo teremos moitas dificultades, non? Ou falábase de observación de experiencias de éxito, non? Bueno, é curioso porque o decreto de plurilingüismo fala de que a administración ten a obriga de facer unha programación anual que os centros deben implementar, e a maiores, isto dio o decreto de plurilingüismo, os centros poden facer efectivamente actividades como aquí tamén se fala, 21 días do galego, etc. Pero iso non é a programación que a Xunta, desde o departamento correspondente, ten que garantir os centros, e os centros están obrigados a facer. Coñeceis algún centro en Galiza, e aquí hai unha cantidad de profesores e profesoras ampla, que participen en actividades programadas directamente de algún departamento da Consellería? Probablemente non, porque non están, cando menos, na programación da propia Xunta. Outra cosa son programas que elaboran os propios centros. En relación á poboación migrante, é curioso, porque o decreto de plurilingüismo está establecido para toda a poboación menor de 15 anos, para toda a poboación de etapas de ensino obrigatorio. Que eu saiba,
o alumnado que provén de calquer país, efectivamente pode ter 2 anos de exención, mas iso non implica que teñen que poder rematar as etapas educativas descoñecendo o galego. O problema non é o que lle pasa ao alumnado de orixe inmigrante, que é tan galego, desde logo xa que se Galiza, como calquera outro. O problema é que lle acontece ao conxunto do alumnado que rematar as etapas educativas descoñece, segundo datos oficiais, o galego, non ten posibilidade de falar galego, non sabe falar galego, nun 32,4%, se non me engano. Ese é o problema conxunto, claro. Non vexo que aumente o uso de linguas como o amazigh ou do francés ou do árabe nas estadísticas, non? Probablemente haxa alumnado que fale estas linguas, a 34, por exemplo, no caso de un centro, ou máis, no caso do outro. Mas iso non implica o descoñecemento da lingua oficial do Estado, por exemplo. Claro, sí que implica o descoñecemento dunha lingua que aparentemente é oficial no noso país. Xa para rematar en relación a isto, cando menos, desde logo, o decreto hai que modificarlo. Iso pedímolo prácticamente, bueno, a unanimidade do Parlamento Galego, unanimidade non, a oposición, unanimemente do Parlamento Galego. Pedían 15 anos e parece que se ratifica na actualidade. Non só en relación ao ensino, non? Fan falta materiais didácticos en galego con urxencia. E isto depende tamén da administración. Ou asegurar o dereito pleno ao uso do galego nas actividades económicas e comerciais. E o dereito pleno ao uso do galego tamén implica que haxa correspondencia no uso do galego. E falo da actitude persoal, garantindo que hai persoal que é capaz de atender en galego, mas tamén as locucións, rotulación, todo iso que en español é perfectamente obrigatorio. Iso é norma en español. Non poden dicirlle a ninguén, cando chaman por teléfono, cando pide un dastre ou que sexa, non lle poden dicir hábleme, non lle poden dicir fáleme en galego que en español non entendo. Iso está prohibido, non se pode negar a ninguén a atención en español. En galego sí, porque isto acontece. Ou recuperar, en relación á cultura, o papel normalizador da túbega. En que momento, a única que temos en galego e está cumprindo o papel que todos e todas vemos que está cumprindo. Alguén lle vale agora mesmo algo en relación á docencia do que está emitir a túbega? Sinceramente. Claro, hai anos tiña certa utilidade, non? Ou todos empregamos, bueno, perdón, en todo caso, as medidas urgentes, os puntos mínimos que se ten que basear a política lingüística partindo dos plans que están aprobados por unanimidade, porque afortunadamente non hai moito que inventar. Iso tamén está, por exemplo, na página de Queremos Galego, podedes asinala, participar nos plenarios que está desenvolvendo Queremos Galego no conxunto do país e finalmente non, e como punto intermedio, cando menos, esa manifestación do día 23 de fevereiro. Grazas, Marcos. Grazas, Enrique, cando queiras 5 minutos. Moitas grazas. Eu non quero entrar nun debate de cifras que a estas alturas non corresponde, pero fixaremos, en 20 anos hai 400.000 falantes de galego menos, bilingües ou monolingües. En 20 anos a poboación galego falante, bilingüe ou monolingüe menor de 15 anos pasou de poder encher o Estadio Bernabéu no ano 2003 a apenas encher o Riazor. E isto non é a inmigración. Isto non se pode achacar a inmigración. Entón, con isto a que apunto, o que temos é que empezar por un novo discurso sobre a lingua, un novo discurso social sobre a lingua que ten que partir primeiro de nada das autoridades que son políticas moralmente máis responsables que ninguén da lingua, que o propio goberno galego. Calquera manifestación que ainda con millóns intencións se perciba socialmente como dubitativa, temerosa, reticente e tal, é negativa para o galego. A xente, cando ve un responsable político que se manifesta en termos que se poden interpretar desta maneira, a xente interpreta que ese responsable político se está desentendendo do futuro do galego. Non pode o presidente da Xunta, nun acto como se fideu na Academia Galega, decir que o galego está normalizado. Non pode. Porque o que está transmitindo é desánimo á xente. Entón, eu creo que o primeiro, e máis importante, é un novo discurso social. E ese novo discurso público social sobre a lingua ten que agrupar un novo impulso político para o galego. Evidentemente, non vou entrar, xa se falou aquí, ese novo impulso político
pasa por unha revisión do marco normativo. Isto é obvio. Hai elementos xa normativos que son plenamente útiles. Recordo que se citou aquí antes a Carta Europea de Linguas Regionais e Minoritarias, que é unha lei, un convenio internacional que foi aprobado polo Parlamento Español e que se sitúa, por tanto, por riba da legislación ordinaria interior de España. E que, entre outras cousas, compromete a unha liña en galego desde o ensino infantil ata a universidade. Por poñer un exemplo así, como moi obvio para o que estamos aquí falando. Hai unha serie de humanización que, por os momentos, moi ambicioso, moi completo, que evidentemente hai que actualizar. Dentro desto, deste novo marco normativo, está claro, a Academia xa se manifestou desde o primeiro momento sobre isto, que o decreto, tal como está o decreto chamado plurilingüismo, é totalmente contraproducente. Pero non é só contraproducente polo aspecto normativo que ten, senón, como tamén se dixo aquí, polo discurso que arroupou e no que se colocou ese decreto. Dito isto, e a mí se permitides por enfatizar algunhas cousas que, por mellor se dixeron menos agora, eu creo que resulta moi importante poñer a énfase nesa aprobación nese discurso social e político, poñer a énfase na formación, na investigación e, sobre todo, na investigación aplicada e nos proxectos pilotos. Creo que é moi importante o aspecto da formación, o que transmite o profesorado das facultades de formación do profesorado é aterrador. A situación das facultades de educación é aterradora. Non sei se que hoxe aquí non temos ninguna profesora deste medio, pero nos podería falar. Sí, da facultade. O que nós detectamos no noso traballo en AMES por parte do profesorado é unha demanda de formación, como podemos dicir, na xestión do plurilingüismo, na xestión da situación lingüística das súas aulas, por exemplo, neste caso, en que hai moitos inmigrantes. O profesorado di que non ten unha formación sobre como xestionar a situación da lingua nun contexto que pode ser minoritario, moitas aulas, e que ademais estudantes de fora. Unha das cousas que nos demandaron, que comenzamos a facer, foi material orientativo neste sentido. Por tanto, a formación é moi importante. As universidades teñen un papel moi importante que xogar e creo que non se les están chamando suficientemente a atención neste sentido. E a investigación non me entendas investigación de grandes aspectos teóricos da sociolingüística, senón da investigación sociolingüística aplicada. Nomeadamente penso na impulso a proxectos piloto. Proxectos piloto que acontece se nunha cidade abrimos unha escola infantil que vai traballar en galego, con estudantes, con rapacillos, rapaciñas, catalanofalantes, catalanofalantes, bilingües. Un por un, asistir iso, probar iso, buscar que fórmulas funcionan. É pavorosa a falta de proxectos piloto que se ten feito neste país. É inexplicable que non se pudese traballado máis neste sentido. Sabemos, para rematar, que nestas situacións, aparte das iniciativas fundamentais que teñen que ver os poderes públicos, as iniciativas que teñen que ver tamén da base, é fundamental que haxa iniciativas asistidas. Estes proxectos que se citaron aquí moi oportunamente son importantísimos, son interesantísimos, pero é necesario ir alén disto. É dicir, ten que haber iniciativas asistidas desde arriba, que teñan unha continuidade, que teñan un apoio e que teñan unha avaliación, que é algo máis que ir, que é unha campaña que como esta é bonita, atractiva, interesante, pero algo máis disso. Que haxa unha implicación, un apoio e unha asistencia. E eu creo que con isto é o que podo chegar un pouco. Moitas grazas, Enrique. Nós, como Asociación Pedagógica Galega, sumándonos as medidas que queremos galego, que está facendo unha campaña impresionante con os plenarios que serán moito para falar. Nós non coñecedes a asociación, porque Pedagógica Galega, porque sí que temos que darnos un pouco a coñecer, os que estades aquí me imagino que sí, pero sí que facemos un traballo de dinamización da lingua, básicamente, pero agora estamos centrándonos en preparar materiais, que se falou moito aquí, que non temos materiais en galego, Valentín, non temos para dar clases en galego tranquilamente, temos que estar continuamente creando, pero que eu sí que quería facer aquí, xa que teño uso da palabra,
Por certo, nós non estamos convidadas desas comisións nin a Asociación Sociopedagóxica Galega, entón tamén si teñen a ver desde o goberno convidarnos a Asociación Sociopedagóxica Galega e a Nova Escola Galega, que tampouco creo que está, e son as grandes ou as asociacións que pretenden, ou sea, ser o vínculo de todo o profesorado. E desde aquí, que estades vos aquí, todo o profesorado, desde a nosa perspectiva, o que sí queremos ou podemos ser, é o que dixo antes Pilar, amparo colectivo, non? Entón, se tedes a lei funcionan en rede, logo vai falar de alguna experiencia en rede no País Vasco, que estivemos comentando algo, creo que esa parte é moi necesaria, non? Se é certo que se o decreto está encima da mesa e se ao final somos quen de mudar algo e chegar a un acordo, pois sería perfecto, pero senón eu creo que é un momento, e é un momento urgente, non, de crear redes, crear un tejido de grandes redes multiplicadoras con todo o profesorado e todas as persoas que teñen conciencia lingüística, non? E non nomeadamente o profesorado. Entón, isto nada, é un chamamento e é un ofrecemento, non? Porque nós tampouco podemos, non somos unha asociación grande, pero unha asociación, non podemos poñer medidas encima da mesa, máis, que está moito tempo, o Secretario da Lingua, coreografía, todas esas que pretenden poñer, prestigiar o galego, poñer noutro ámbito, se tentarían todas esas facilidades que facemos. Pero neste momento si queríamos empezar con darle un novo pulo á asociación o soño dunha rede. Calquera de vos que se quera tirar despois, calquera de nós que estamos aquí da SPG e quera decir, eu quero participar de todo isto que estás dicindo, queremos ser, xunto con queremos galego e tal, rede para compensar hasta un punto, hasta o que podamos, pois todo o que previsiblemente, o verdad que non está facendo o goberno, pois eu estou aquí para atender máis. Estamos aquí, como goberno. Moitas grazas Ana, moitas grazas a cada un dos intervinentes que nos acompañastes nesta mesa redonda. Quedan uns minutiños por se alguén de vos tivese algunha cuestión que achegar. A ver, hai bastantes. Pídovos entón, por favor, concreción e concisión. A ver, comezamos. Non sei, a ver. Que todo o mundo pregunte xunto? A ver, quen ten o micrófono? Tes un micro por aí, Olga? Tes un micrófono? Vaino pasando ti logo por aí, onde vexas. A ver, comeza por aí. Sí. Ben, eu quería dirixirme ao secretario de Lingua. En todas as cousas, son profe dunha materia das que está prohibido impartir en lingua galega, pero eu hoxe quería falar aquí desde outra perspectiva. Eu son nai dunha nena galego-falante e eu, sinceramente, vou dicir así, eu non perdoo esta administración esa presión a que somete a escola os nenos e as nenas galego-falantes. É dicir, eso é unha cuestión absolutamente fundamental que hai que analizar, ainda que sin querer chamar o tema sentimental. Pero sí que é unha problemática que como nais e pais, como familias, que defendemos a lingua e que vivimos en galego, en tempos moito máis complicados. Eu sempre conto unha cuestión. Eu fui unha nena que foi unha escola unitaria, pasei a un grupo escolar arisco para os nenos das aldeas nunha vila e pasei a estudar no instituto nunha cidade. E a miña filla pasou bastante peor do que pasei eu. Entón, eu iso non me perdoo. A parte diso, a rapazada, os amigos e as amigas da miña filla falan galego como os indios. Exactamente igual. E perdón pola expresión pouco correcta, non? Claro, a mí fai moita gracia pedir atender a sociedade. Eu non entendo logo, se este facherío lingüístico que existe agora vai ser o que marque o ritmo do que vai acontecer co noso idioma, pois a verdade é que estou triplemente preocupada.
que incremente. Claro, porque se preguntamos a sociedade se queren que os seus fillos aprendan integrais, o resultado iba nos facer moita gracia. Quero dicir, eu desde aquí pregunto para deixar de aplicar esa normativa que va a ser a lingua do entorno, porque o entorno galego non é que xa este medio morto, que acaba de morrer nas vilas e nas cidades, quedará como un residuo para ir de paseo os urbanitas ás aldeas e mira que graciosos son os que falan galego. Entón, por favor, a Xunta de Galicia que se deixe de tanto e que se poña a gobernar, porque gobernar é construir alumnado competente no seu idioma, porque isto é unha pobreza absoluta. É dicir, estamos fomentando a ignorancia de tal maneira que isto non sei onde vai chegar. Entón, eu, por favor, só pido que cada quen zapatee os teus zapatos e deixemos as tonterías e poñas a gobernar para invertir isto. Non sei se esperamos a máis palabras, que che parece? Si, eu case penso que en vez de que vaya contestando o secretario xeral a cada quen, xuntamos as intervencións e como ademais imagino que case todas irán dirixidas. Brevidade, por favor, pido volo en serio. Eu solamente quería facer unha preguntiña a Suso Vermello, non? En vista de todo o que escoitamos agora, sí que se escoita ben, non? Falamos manual, non? Si creen que ainda podemos soñar cunha pequena marxen dos centros educativos para darlle volta a toda esta situación. Paso para atrás, non? Ben, pois, escoitas. Ben, pois eu se quero formularlle aquí 3 cuestións ao señor Valentín. A primeira delas é informalo de que eu, como docente, si visito o portal da lingua e gustaríame preguntarlle a vostede por unha publicación que apareceu xusto despois dos datos do IBE. Vostedes anuncian cursos en modalidade de autoformación para reforzar o coñecemento léxico relacionado coa sanidade e potenciar a interacción con pacientes galegofalantes. Unha formación dirixida especialmente ao persoal sanitario que careza do título acreditativo. Eu pregúntome se vostede considera que medidas como estas, onde realmente non hai maneira de interactuar, de fomentar a interacción, non de traballar, pregúntome se vostedes consideran que isto pode ter un impacto real na competencia comunicativa do persoal sanitario. E pregúntome tamén se vostedes non contemplan medidas como a formación remunerada ou a formación contemplada en horario para o persoal sanitario. En segundo lugar, e xa que son docente de Escola de Idiomas, pregúntome tamén se vostede coñece a situación en que está este corpo, que podemos dicir que está desnutrido. Calquera migrante ou persoa descoñecedora do galego que queira estudar este idioma ten verdadeiras dificultades para facelo, para acceder, porque non hai profesorado, e ademais diso, o galego só está presente nas escolas de idiomas nas 7 cidades e, alén disto, en Vilagarcía. Pregúntome se contemplan vostedes ampliar a impartición de cursos de galego. En último lugar, gustaríame felicitalo tamén, parabenizalo pola súa persistencia, pola súa perseverancia a nivel discursivo, porque vostede mantívose inmutable no seu discurso, dicindo que aquí non temos ningún problema co galego, que vivimos nunha situación de liberdade e de perfecta armonía. E por isto, hoxe, como docente, gustaríame tamén facerlle entrega dun pequeno agasallo, se mo permite. Ben, pois isto que te traio aquí son as pinzas da lingua galega, a lingua que nenos, nenas e a mocidade foi perder a escola. E por último, insisto en que isto é un agradecemento porque se cadra eu no futuro e as miñas compañeras de Escola de Idiomas pois imos ter moitísimo traballo, non? Quería moi rapidamente sinalar un feito, que me parece significativo de como trata este país a súa lingua. Nos centros de ensino para a ensinanza de lingua inglesa, non é unha cuestión que eu critique, contrátanse auxiliares de comercio nativos que son traídos dos seus países respectivos para ensinar
lingua inglesa, non? E colaborar co profesorado na súa impartición. Mentras, o profesorado infantil, de primaria, o que dá a lingua galega nos institutos, pois ten que actuar ou traballar cunhas cifras de alumnado auténticamente desproporcionadas e que moitas veces imposibilitan a docencia e a aprendizaxe aquí, como que sinalou antes, tiñamos dereito. Por tempo non falo de outras cousas, como que en idades, en ciclos de infantil e primaria, a materia lingua galega pase a estar mesturada con castelán, algo que se chama ámbito lingüístico, podría ser, pedagógicamente iso ser levado a cabo dunha maneira eficaz, pero o que leva, sobre todo falo nos ámbitos urbanos, é a que ler e escribir é unha cousa que dá igual en galego en castelán, porque aquí o galego non ten fonemas propios, non ten dígrafos diferenciados, etc. Pero eso sí, os centros de ensino todos mudan os seus nomes paulatinamente para chamarse plurilingües, unha petulancia extraordinaria e sobre todo ridícula. Creo que non quero que sexa o meu país un país ridículo. Bueno, eu tamén para Valentín unha cuestión moi concretinha sobre o proxecto lingüístico dos centros. Sabemos que cada centro ten a obriga de realizarlo cada 4 anos e actualizarlo anualmente. Sabemos tamén que en moitos casos isto non se cumpre ou se fai un corta e pega. Entón a miña pregunta é, porque eu a verdade que estou un pouco perdida nisto, que realiza realmente o seguimento destes proxectos de centro e como se fai, é dicir, se isto se está levando a cabo e se fai realmente para que cumpla a súa función. Teño na fila do mes que chama e vamos para lá. Ten aquí o compañeiro, que pasa que estos compañeros e vamos para lá. Sí, eu simplemente 30 segundos sobre a cuestión do portugués. Teño a sorte de facer un programa en Radio Ariz, que tamén é podcast, chamase Galiportus. Tivemos a sorte de entrevistar a Marco Maceira, a xente tamén como esa que falara pola tarde sobre o libro de Liberdade para o Galego. E nós estamos sempre moi relacionados na cuestión do galego e do portugués, que creo que estamos deixando un pouco a máis, xa sei que non dá para todo, pero sí que me gustaría indicarlo ao secretario brevemente que penso que o marco do relato está un pouco torto e sesgado cando fala de que os migrantes modificaron a última enquisa sobre o galego. Fala deses 115.000 persoas que só usan o castelán que chegaron nos últimos 5 anos. Segundo os datos do INE de 2022, falamos dun 5,7% de poboación estranxeira e hai un empate técnico entre portugueses e brasileiros con venezolanos e colombianos. Entendeu que portugueses e brasileiros non falan castelán, ni tampouco os 9.000 marroquís que veñen na quinta posición, nin os 7.500 romanos que veñen na sexta posición, nin os 5.000 italianos. Por non falar... Acabo rápido, por non falar do caso de que comentaba dos caboverdianos de Burela, que tamén son un exemplo espectacular de integración. E a nivel de outras comunidades, sí que é certo que Madrid ten 4.700, digamos, o primeiro número, en canto a chegada de falantes evidentemente de outras comunidades, que sería o castelán, pero sí que xuntamos as 3 comunidades que falan catalán, sería a chegada de catalán ou falantes o primeiro caso, que tampouco é o caso de que se pode decir que esas 115.000 persoas usan o castelán. Se usan o castelán e se pasan ao castelán, moitos deles non sendo monolingües en castelán ou falantes de castelán é porque ven que hai unha lingua de prestixio, hai unha lingua hexemónica e hai outra que está totalmente ridiculizada e minorizada por unha ausencia total de políticas. Entón a miña pregunta é tamén un pouco nesta valoración do galego cara ao portugués como digamos o brazo internacional do galego que nos pode unir a eses 25.000 portugueses e brasileiros como chegada de migrantes, xa sin falar de outro tipo de ideoloxías e de temáticas, que se vai facer para cumprir tamén ca leva de Tipa Andrade, que leva 10 anos, pois é un papel moi bonito, pero esperado. Ben, eu quería cambiar un pouco o tema. Xa sabemos os problemas que hai da adquisición da lingua coas crianzas e cos adolescentes, mas quero falar dos problemas que temos os galegofalantes hoxe en día. É dicir, eu quero facer a miña vida en galego e non podo. Por exemplo, quero buscar unha receita en Google de tortilla de patacas, poño literalmente tortilla de patacas, poderlo comprobar,
nos vosos teléfonos e os resultados son en castelán, non en galego, porque hai ferramentas como Google ou YouTube que non teñen en conta a nosa lingua. Entón, ás veces, si que hai contidos en galego que teñen calidade, pero que as plataformas non os visibilizan. E gostaríame saber que te pensado facer a Xunta respecto a iso. Outra das cousas, por exemplo, no meu día a día, un dos meus placeres é consumir audiovisual. Resulta que se entro en plataformas como HBO ou Netflix, o catálogo galego é mínimo. Entón, gostaríame saber por que a doblaxe en galego se ten abandonada por parte da Xunta. E outra das últimas cuestións é que creo que o último tren que ten o galego vai ser que estea a inteligencia artificial. Sabemos que ChatGPT, por sorte, entende en galego, resposta en galego, pero se queremos utilizar opcións premium, por exemplo, digamos que a súa fonética dista moito da que propia. Entón, creo que o futuro da lingua está nesas plataformas, que a inteligencia artificial nos entende, sobre todo que nos responda. Nesta última semana, seguro que Marcos Maceiras me pode corregir se me confundo, fixo a Mesa de Normalización Lingüística unha publicación dicindo que nese borrador que se está facendo sobre inteligencia artificial non se ten en conta o galego na administración, cosa que me parece terrible. Entón, tamén me gustaría saber, xa que a Xunta creo que participa en proxectos como o Proxecto Nos ou Carballo en relación a inteligencia artificial, que actitude ten para promover o último tren que ten o galego, que eu creo que é a súa presencia na inteligencia artificial que é o futuro. Grazas. Bueno, eu o primeiro que quería dicirte, neste caso o secretario de Política Lingüística da Xunta, é que chama a atención que vostede diga como representante da Xunta de Galiza que non é fácil representar a Xunta de Galiza nunhas xornadas de normalización lingüística. Creo que é para darlle unha volta. En segundo lugar, creo que dicir que non se fala galego polos migrantes ten até un tinte, permítame, isto vou decir que consideración miña, cada un que paga a valoración que queira, racista. Como tamén o é unha forma de racismo o non falar galego aos migrantes ou negarles esa posibilidade, escudarse nos migrantes, negándoles a posibilidade de aprender a lingua do país a onde van. Por outra parte, falan tamén do que queda xente. Sobre iso, están con esa excusa das maiorías achegándose a un caso que eu, por experiencia persoal, viví, que o do País Valenciano, que no cal mencionaba o catalán, a situación do catalán no País Valenciano. Ben, ali, non sei se vostede o sabe, pero actualmente estáse dando a posibilidade de que as familias escollan que nin tan sequera se estude a lingua propia do país onde se están educando as súas fillas en vida. Hai sitios onde nin tan só actualmente xa se estuda esa lingua. Por tanto, non sei se o plan é, escudando nese tipo de maiorías, achegarse a ese tipo de modelos, os cales, pois, por proximidade política, entendo que é a dirección que estamos tomando, tanto en perda de falantes como en política lingüística no ensino. Por outra parte, creo que o falar de equilibrio hai que ser moi cuidadosos, porque equilibrio non implica igualdade, porque igualdade é cando os dous estamos ao mesmo nivel. Se o español está saindo 3 postos por diante na saída, por moito que tratemos igual aos dous, sempre vai a chegar por diante. Por tanto, faga o favor de non tratar de falar de equilibrio e si de equidade. Creo que sería o máis xusto para o noso país. E por último, creo que ter e expor aos centros a que sexan eles os que leven a cabo as iniciativas normalizadoras no eido da lingua e poñer a responsabilidade deles non é máis que escurrir o bulto e non
e seguir nesta liña de inacción na que está a Xunta de Galicia. Porque, sí, hai centros con moitísimas nacionalidades que, por certo, que usted mencionou, é o que levou a cabo a iniciativa do libro que trouxe Enrique Monteagudo. Aquí tamén se fala. Curiosamente, un centro con tantas nacionalidades, mire vostede, vale, levou a cabo unha iniciativa de normalización lingüística, pero non é responsabilidade dos centros, senón vosa, o levar a cabo estas iniciativas e que todos eses migrantes dos que falan se integren na nosa educación. Tamén interveño un pouco apelando a Valentín. Non tens que entender que as outras organizacións sabemos ben cal é a análise que fan da lingua e sabemos ben cales son as propostas para normalizar a lingua, e resulta que nos quedamos un pouco descoñecidos con cales son realmente as propostas e a análise que fai a Xunta. Porque, mire, aquí eu tiña moi claro que iba a sair o tema dos inmigrantes. Estaba clarísimo que iba a sair. O que me sorprendeu realmente é que usted diga que os datos do IGAI nos que coller así un pouquiño polos dedos, porque non están preguntados directamente aos rapaces, senón que están preguntadas ás familias. Voulle dar un consello, diga yo ao conselleiro de Sanidade que nunca lles pregunta aos nenos se queren vacinar, porque ao mellor vamos ter un problema gordo de saúde. Pero é que tampouco hai que preguntarles ás familias. A quen hai que preguntarles son aos expertos, como usted tamén ten dixo dunha vez. E aquí está falou Ana, de que tampouco está convidada a SPG, tampouco está convidada a CIGA Ensino a participar neses grupos de traballo cando é o sindicato maioritario do ensino público, como tampouco está convidado nin outro sindicato, pero non están convidados a participar nesa análise, nesa proposta para paliar esta situación que temos. Só quero que pregunte aos docentes, agora mesmo aquí neste foro. A nós non nos vai valer unha modificación do decreto. Eu pregúntolle directamente, de verdade non pasou pola cabeza de ninguén derogar este decreto? Olga, esa rapaza. Eu simplemente falo como docente, pero tamén como nai dunha crianza de 1 ano e 2 meses, como persoa que, digo sinceramente, porque a lingua para min é un sentimento galego, apelo tamén a ese sentimento que hai que ter co idioma, e desgraciadamente moita mocidade non considera un idioma estranxeiro. Como persoa que non dormiu durante varias noites porque sabía que o seu fillo non ia partir dunha situación de igualdade con respecto a outras rapazas e rapaces, simplemente porque llevamos a falar no noso idioma, no galego. Tamén preguntándolle, neste caso, o secretario xeral de Política Lingüística, que é o que fan. Que é o que fan, se realmente se sinten ben cando vai para a súa cama, porque eu, de verdade, anotei que falaba dunha situación que se prevía. Vostedes teñen que tomar cartas no asunto, ter unha actitude non pasiva, senón activa. Se se prevé unha situación que é negativa para o idioma, teñen que facer algo. Fálase tamén do que quere a poboación. Obviamente, decía Laura, seguramente que moitos nenos e nenas non queiran vacinarse. Agora a poboación quere ter o Land Rover dentro das aulas. Pois vamos ter o Land Rover dentro das aulas. Non é así. Vostedes teñen que tomar decisións, neste caso, supoño, en positivo cara ao noso idioma. Non somos como poboación, ou a poboación galega non é experta a nivel sociolingüístico. Teñen que ter en conta as persoas que teñen o seu carón, en todo caso, tomar decisións. Eu pregúntome, o meu neno agora vai a unha galiña azul, anterior a escola. As profesionais desas escolas non teñen formación, ninguna, nin paga. Están, xa falamos das condicións laborais que teñen, que son pésimas, pero están pagando por aí cursos a nivel pedagóxico e xa digamos formación lingüística. Tivemos a inmensa sorte como familia de atopar unha galiña azul na que o idioma vehicular é o galego. Pero é o galego porque ten unha dirección que así o estableceu. Non hai obriga de ter proxecto lingüístico, entón todo o río deixa de correr, aquí non hai responsabilidades de ninguén. Que vai pasar, por exemplo, con meu fillo ou con calquera outra nena ou neno galego falante
cando chegue a infantil. Onde está garantido o noso dereito ou o seu dereito a que poidan aprender nese idioma? Decreto de plurilingüismo fala de lingua materna. Podemos cambiarlo, decía anteriormente na anterior ponencia Pilar, por lingua nativa. Usaráse na aula a lingua nativa, entendendo que é a pertencente a un país ou lugar onde naceu, en todo caso o galego. Tomen decisións. Dende logo, a sociedade, senón, a miña posición é que vamos a estar loitando para que isto mude, e que o galego pode estar presente. Vale, pois eu xa que se me das a oportunidade queria comentar un par de cousiñas e prepárenme se non vos miro a cara, mas vou apuntando porque tendo a enredar, entón así aforramos tempo. Vale, antes Ana dicía que a localización da infancia comeza nos cursos baixos do primario e eu, segundo escoitei, coincido, mas pensei oxalá. Oxalá porque a realidade é que a lingua xa está perdida de antes. Aproveito aquí con isto para vindicar a educación infantil como etapa educativa como tal e non só asistencial como se sea considerar incluso nestes foros educativos e que como docente dese ámbito de educación infantil pues me doy especialmente. Cito a Antía Cal que dixo no seu momento falando sobre a situación lingüística que é efectivamente no preescolar onde se fornece a igualdade, onde se fornece a autoestima. Por iso é que temos que cuidar o noso preescolar e ter un preescolar boísmo, como decía ela, porque é iso, aí onde se fornece esa autoestima lingüística, que é unha das palabras que hoxe botei máis de menos, porque creo que debería estar en maiúsculo nestes debates. Despois, coido que hai que deixar de facer xa bandeira da ignorancia, consolándonos nese falso estado de bilingüismo armónico que supostamente vivimos, porque non é máis que un argumento paliativo da hipocresía definitoria da Xunta desde hai xa varios anos, e a realidade é que se están a vulnerar os nosos direitos lingüísticos dun xeito bastante violento, cruel e pouco disimulado, creo eu. A min non me valen informes tras informes e estatísticas tras estatísticas. Digo isto eu que agora mesmo me dedico a investigación na Universidade da Coruña e investigo precisamente sobre lingua e educación. Creo que iso é necesario, pero creo que xa estamos nun punto no que temos que pasar directamente da teoría á acción. Creo que se nos está esquecendo iso e procurar líneas de acción claras e concretas e non tanto diagnóstico, porque o diagnóstico xa o sabemos todas as que estamos aquí. E volvo á autoestima. Creo que as docentes somos as primeiras que temos que recuperar esa autoestima para poder así transmitirla ás nosas alumnas e aos nosos alumnos. Como docentes temos un lugar privilexiado, temos que recuperar esa idea, créela a nós e transmitila. E xa para acabar con un pouco de optimismo, porque a min ao final veño a estas cousas como motivada e procurando apoios e voume con outra sensación moi diferente para casa. Hai unha frase que é de Gramsci que me gusta moito, que dicía que contra o pesimismo da inteligencia o optimismo da vontade. Eu son desas persoas que acreditan nas persoas con vontade e que hoxe en día acredita na docencia, nas persoas que hoxe estamos aquí e que queremos mudar o rumo da nosa lingua. Certo é que a institución non o pon nada fácil, pero nós temos moito poder, temos que querer nel e tender pontes entre nós e axudarnos, que a veces tamén se nos esquece un pouco. Podo dar unha última cousa? Espera, deixa que... Xa digo así en alto. Respecto á autoestima que hai que coidar en infantil, aproveito para comentar que existen unhas escolas que xa levan anos demostrando que funcionan, que son as escolas de ensino galego semente e que nestes debates nunca se teñen en conta. Nada máis. Eu non adoito participar activamente nesta tipología de encontros, porque son bastante tímido neste sentido, pero aproveito a intervención da compañera que lle deu a pugna ao secretario xeral de Lingua para rescatar os datos dende o ámbito da investigación e da docencia universitaria.
Pois un pedagogo, investigador predoctoral, cunha bolsa do Ministerio de Universidades. E, bueno, como pedagogo e como persoa que está dentro do gremio de educación, creo que aquí todos sabemos que a educación é un proceso do que obtemos resultados a longo prazo. Non é cuestión de que hoxe se aplica unha medida e mañá teñamos un resultado. O feito de negar a docencia en galego ao alumnado nas materias de ciencias, o que implica é que nun futuro a atención sanitaria non se realice en galego ou se limite o seu uso da atención sanitaria. Isto, creo, é unha opinión totalmente subjetiva, non é unha casualidade, nin é algo, non sei, bueno. Ademais, as persoas que deciden estudar ciencias da saúde, concretamente na USC, segundo os datos do Servicio de Normalización Lingüística, estas persoas que deciden embarcarse no ámbito da realización dunha tese de doutoramento, que o paga un 95,5% como docente que fale en galego, en castelán, e un 4,5% que imparta clases en galego. Isto de novo non creo que sexa unha casualidade, senón unha resposta ao contexto e as medidas que se viñeron ou non se viñeron adoptando neste senso. E por último, rematar con outro dato con respecto ás teses de doutoramento, sendo que isto é moi pesado para académico, pero bueno, ten un papel aquí que poño. Un 1,1% segundo o informe que elabora o propio Ministerio de Universidades das teses publicadas no ano 2021 foron realizadas nunha lingua cooficial sin incluir o catalán, porque só o catalán supón un 2,4% das teses publicadas nunha lingua cooficial, é dicir, o galego xunto a outras comunidades fora do que é o catalán supón un 1% da publicación de tesis de doutoramento, o que se implica, bueno, podemos meternos no coñecemento científico que está disponible, pero bueno, iso non é máis como a consecuencia do que se ten realizado dende o ensino infantil, dende o ensino primario e dende o ensino secundario, que non va a bacharelato. Ben, pois, moitas grazas a todas e todos os que fixestes intervencións. Se non fixen malo cómputo, tes ti a maioría mayoritaria de respostas. Suso ten que dirixirse a unha compañeira. Vale. Bueno, pois, non sei se ten acceso, sí. Pois eu simplemente, e ademais recollendo varias das intervencións e unindo, se me permitides, eu creo que daqui temos que sair todos un poquinho máis graciados, non? Eso creo que é a conclusión. Eu creo que así eu tamén comparto a tua visión. Eu creo que nós aquí hoxe temos un baño de realidade que tampouco nos facía moita falta, porque somos plenamente coñecedores da realidade que temos nos centros e desde logo que non podemos facer é reternos. Entón, eu creo que efectivamente esa vontade ten que ser superadora e esa vontade temos que levar, como dicía antes, a facer o que outros non fan. É dicir, convén recordar unha cuestión. Digo porque varias de vos fixestes mención ás familias que deciden se contamos a xente. Ese é un tema sobre o que xa dictaminou o Tribunal Superior de Justicia en resposta a un recurso que a CIGA Ensino presentou contra o decreto plurilingüismo, en donde o que lle dicía o Tribunal era así de goberno. A política lingüística non la deciden as familias, como non deciden si se vacinan ou si teñen que facer integrais ou derivadas. Goberno. Por lo tanto, anulou parcialmente o decreto de plurilingüismo no que ten a ver precisamente coa consulta das familias. Iso é unha cuestión fundamental. Saio daqui hoxe, eu saio sempre optimista dos sitios, porque creo que é un compromiso ético de ser optimista, e saio daqui, ademais, creo, para min, o resumo é, creo que a palabra, o verbo que máis empregou nas vosas instruccións é goberne, dirixido a Xunta de Galiza, porque é quen ten as competencias, non? E eu creo que a outra lectura é, se eles non gobernan, nós tenemos que presionar e teremos que facer do activismo social, como sempre fixemos, a nosa ferramenta de actuación, que creo que é fundamental. Desde esa perspectiva, eu creo que non podemos rendernos, nin podemos pensar que non hai solución, por moito que o precipicio este máis perto do que estaba antes. Ben, tócame a min agora, non? Oíesme? Vai, non? Se non deixo chego o meu. O sea, agora? Agora sí. Agora vai, non? Tócame a min a batería de
a batería final de cousas despois desta intervención de Suso que me... Toma o meu. Agora sí, por este, vale. Toca a min a batería final de cousas despois desta intervención de Suso que non o fago moi comúnmente, pero que suscribo. É dicir, temos que sair daqui con máis optimismo do que entramos. Temos que irnos un pouco arriba. A ver, deixadme falar. Vou intentar tocar todos os puntos que me expuxestes, aínda que non, ao mellor non na orde que fixestes, porque vou aproveitar pasar uns doutros, porque son moitos. En primeiro lugar, falamos de factorización das familias, do entorno. É totalmente decisivo, e sigo sendo. Eu falei aquí da fluctuación que está habendo das áreas rurais ás áreas urbanas e que influi directamente da vida. Eu tamén fui un alumno de escola primaria que foi por unha escola para a vila e podo dicir de memoria o nome e apelidos do primeiro neno que fun á súa casa e eu ia falar galego con súa nai, igual que eu facía cos meus. Sabe por qué? Porque os demais ninguno facía. Estou falando dunha vila mediana, tirando a pequena, vale? Non falaba ninguén galego ali cos seus pais, vale? Logo, cando maduraron, ou cando maduramos, fixemos os galego falantes boa parte daquele colectivo de alumnado. Esta é a realidade social que herdamos de Galicia. Enlazo con outra das intervencións. Ningún goberno ten unha variña máxica para revertir esta situación en menos dun día por outro. Este é un proceso longo e complicado. Estamos falando de sociolingüística. Dicía o profesor Enrique Monteagudo, a sociolingüística, como toda ciencia social, é unha ciencia moi complexa, que depende da nosa realidade, da nosa xeografía, da nosa economía, das innovacións e das novidades que temos día a día. A ver, preguntabadesme antes, dicíades aquí, que a preocupación, as queixas, vos sabedes por que cheguei hoxe tarde aquí? Porque onte o Ministerio de Transportes lle devolveu unha documentación ao Concello de Arteixo porque ia en galego. Vale? Por iso eu cheguei hoxe tarde aquí, porque pasan os prazos, é unha obra bastante complicada e houve que montar unha reclamación. E non por iso se me ocurre chegar hoxe aquí dicindo que o Ministerio que fai... Non, é que esas cousas pasan, porque o mundo non é perfecto, no ámbito da lingua tampouco. Entón, temos que acostumarnos a que esta é a realidade, esta é a xestión do día a día. Agora, que a Xunta non se preocupa, que a Xunta non fai, mirade, permitir decírvolo, a Xunta ten que preocupar, aunque sea o sábado pola mañá, vale? Isto estáse facendo así. Que pasa? Que tampouco a situación é tan rotunda, dicía antes Marcos, ante as queixas. Eu onte, antes de ir para aquí, porque sabía que iba a sair este tema, mirei cantas queixas recibimos no ano 2024 sobre motivos lingüísticos. Sabedes cantas queixas recibimos na Secretaría Xeral de Política Lingüística por onde necesariamente pasan todos? 24 queixas por motivos lingüísticos, unhas máis importantes, outras menos importantes e outras que vos las conto, botádemos a ver, vale, nos recibimos todas, contestámonos todas, tramitámonos todas, non quedou ninguna no coxón. Outro tema, preguntábame tamén, isto xa algo máis técnico, máis puntual, o tema dos proxectos lingüísticos do centro. Personalmente, creo que o proxecto lingüístico do centro ten que ter cada vez un protagonismo máis importante na acción derivada dos centros educativos, por moitas cousas, pero unha delas xa vos comentei aquí, e non podo falar de moitas porque falta tempo, porque eu creo que cada centro, dependendo do lugar onde se atope, dependendo da tipoloxía de familias que activan ese centro, dependendo do lugar xeográficamente ubicado, porque se algo nos dio IGE tamén, como xa vos comentei, é que a situación sociolingüística que temos non é para nada uniforme de todo o territorio. Ten que desenvolver, non lle chamemos logo política lingüística, vamos a chamar iniciativas lingüísticas adaptadas ao seu entorno, ao seu lugar. E aí ten en conta circunstancias como, por exemplo, teñen que ser os migrantes. Totalmente de acordo. De que eu non interpretedes para nada que eu falei aquí de culpa, nin de justificación siquiera. Estou totalmente de acordo, como seguramente de vos, que todos estes migrantes que están chegando por miles agora todos os días, últimamente de Venezuela, sobre todo de Colombia, bueno, dependendo da época do ano, do lugar do outro, ou das circunstancias xeopolíticas do planeta, vale? É necesario que veñan, non interpretedes nunca que eu dixen aquí que isto era un problema ou que era... Non, é que é necesario que veñan os migrantes, claro que sí. E o maior respeto do mundo para eles é por integralos. Xa anunciamos máis de 100 cursos de formación para familias migrantes e para persoas chegadas de outras latitudes. E vou agora outra vez ás enquisas do IGE cos inmigrantes. Vamos a ver, eu sou consciente de que veñen moitos magrebís do países do leste que efectivamente a súa primeira lingua non é o galego nin é o castelano, pero cando outra vez a técnica demoscópica, cando chega un quisador á súa porta, sabedes que lle contesta cando lle preguntan en que falan os nenos?
nunca din falan en galego, claro, porque para eles o castelán xa é a segunda lingua, non é lingua aprendida. Pero tampouco teñen opción de dicirle falan árabe ou falan romanés. Dille que falan castelán, porque a eles o que se lle propón é a dicotomía galego, castelán. Entón, aí, que responden eles? Responden o castelán, que é o que coñecen. Do galego, uns máis e outros menos, pero case non teñen percepción del nun primeiro momento. Logo, hai actitudes que vos sorprenderían, se vos las conto, non? Por exemplo, a mellor actitude que teñen os magrebís cara ao aprendizaxe da lingua que os latinos, por exemplo. Pero, bueno, este é outro tema que sería obxecto de outra discusión, ou de outro debate, perdón. Que máis había que aclarar aquí? Por suposto que poñeremos en marcha, estamos poñendo xa cursos de formación para esta xente, que é o que podemos facer, para intentar darlle acollimento. O mesmo estamos facendo dende as escolas oficiais de idiomas, intentando reforzar os vosos cargos de persoal e a vosa disponibilidade horaria. Sí que o estamos facendo. Sei que hai listaxes de agarda nas materias de galego na escola oficial de idiomas, evidentemente, porque se produce un incremento de alumnado. Tamén o notamos no noso proceso de formación de adultos, os cursos Celga. Os cursos Celga, por darnos unha idea, agora mesmo xa temos a máis do 50% dos matriculados xa son xente que non son galega. Bueno, pois temos que adaptar o noso sistema de formación tamén para esta circunstancia. Como todos os países do mundo que estean na nosa situación, que tampouco é algo específico de Galicia. Tema de portugués. Outro tema tamén que cada vez está tendo maior dimensión. A ver, aprobamos unha lei, por primeira vez aprobamos en Galicia unha lei de provento dos vínculos con lusofonía, que é a lei popularmente coñecida como Paz Andrade. Esa lei é do ano 2014, fixo agora 10 anos. Ben, en 10 anos temos máis de 5.000 alumnos estudando portugués en Galicia. Sei que ao mellor nós queríamos que fosen máis, o que pretendemos que fose máis. Bueno, é unha cifra, eu creo que nada desdeñable. Temos o Instituto Camões certificando o coñecemento de portugués por un programa que se chama Camões Junior en máis de 23 centros xa en Galicia. Isto non o fai en ningún outro lugar de España. Pero non ten o Camões no Junior, xa sei o que vai dicir. É que en Extremadura hai moito máis alumnado de portugués, evidentemente, porque primeiro, en Extremadura empezaron antes tamén por ser unha comunidade limítrofe con moita relación con Portugal. Como a nós. Xa de acabar. A ver, non vos pido que me aplaudades, que xa sei que son o único que non leva aplauso, xa de me falar, non sei que eu podo pedir, verdade? Vale. En Extremadura, a percepción que se ten da necesidade de aprendizaje de portugués é distinta que en Galicia, vale? Porque en Galicia temos a percepción, non sei se vos a podedes xulgar máis acertada ou non, de que nós para interactuar cos portugueses necesitamos formarnos. Iso é o que temos aquí desde hai un montón de anos. Ben, pois con esa característica sociolingüística temos que xestionar tamén a aprendizaxe co portugués, que leva detrás tamén o establecimento dos vínculos con todos os países da Lusofonía, que é unha riqueza inmensa para o noso idioma, que non teñen outros linguas. Perdón. No propio ensino dentro das horas de galego, digo. Porque os vínculos son outros con Extremadura. A ver, aí movemos algo, Marcos, na medida que saben que na última revisión do diseño curricular da asignatura de galego metemos contidos de portugués. Tamén vou dicir unha cousa, que vos estades na aula e aquí son todos os docentes. Con esa medida, algúns docentes de galego están de acordo e outros non. Vale? Iso xa sería tamén obxecto de outro debate. Ata que punto debemos incluir o portugués dentro do aprendizaxe do galego. E aí atoparemos por moitísimos puntos de vista distintos tamén. Quero vos dicir con isto, non me dá tempo. Xa. O equilibrio, a igualdade, os datos do INE de 5 a 15 anos. A ver, reiteremos outra vez o mesmo. Por favor, non me malinterpretedes. Estou dicindo desde o punto de vista xa máis técnico e non tanto como secretario xeral de Política Lingüística. Eses datos hai que colleros con cuidado.